Sí, ahora. Ola, moi bons días a todas e a todos e benvidos ao Museo de Pontevedra á celebración desta xornada de onomástica galega que este ano, a sexta, ten por título a onomástica e o camiño de Santiago. Para o Museo de Pontevedra é un verdadeiro orgullo poder acoller un ano máis estas xornadas polas extraordinarios lazos de vínculos e afectos que nos une coa Real Academia Galega e co seu presidente, Víctor Freixanes, que é un usuario moi frecuente desta casa. Para nós é moi importante poder empezar a recuperar a normalidade, que de alguna maneira podamos recuperar a nosa forma de vivir, as nosas formas de hacer e as nosas formas de relacionarnos a través de eventos como este. Este é o primeiro evento que no Museo celebramos despois deste ano e medio de desastre e por primeira vez volvemos a empregar este salón de actos para acoller unha xornada como esta. As novas tecnoloxías son verdadeiramente importantes, están aportando moitísimo, pero penso que a presencialidade é unha forma de relacionarnos moi diferente. Agradezo a presenza aquí con nós de Víctor Freixanes, presidente da Real Academia Galega, Luz, académica correspondente tamén, e María Ortega, deputada de Patrimonio Bibliográfico Documental, Memoria Histórica e Lingua, case nada. De alguna maneira, son tres dos pilares sobre os que se asenta a nosa identidade como país. É realmente un acto como este é verdadeiramente importante para o museo. Simplemente darvos as grazas pola vosa presenza e disculparnos puntualmente porque son estas cousas do directo. Onte pola noite quedou todo perfectamente instalado, co proxector grande funcionando perfectamente, pero esta noite debeu de haber unha subida de tensión, un pico de tensión, e estropeouse, non estamos traballando con un plan B, pero esperamos que ao longo da xornada podamos recuperar o plantexamento inicial. Moitas grazas. Víctor, a vosa palabra. Bo día. Unome os agradecementos do director do museo, a Víctor, a Luz, a todas as persoas que van a participar como relatoras nestas xornadas e, como non podía ser de outro xeito, a todas as persoas que, por fin, podedes estar presentes aquí, así como as persoas que nos están seguindo a través do streaming. Realmente, despois de que o ano pasado non se puderan celebrar presencialmente as xornadas, todos botábamos de menos ter os eventos de proximidade, onde, como decía Manolo, nos relacionamos. Ben, este ano as xornadas de onomástica, aproveitando a celebración do Xacobeo, nos achegan a toponimia das localidades do Camiño. Unha oportunidade para reivindicar a nosa lingua que amosa o noso xeito de ser e estar non só na nosa terra, no país, senón tamén alá onde chegamos fora das nosas fronteiras. Farase durante estas xornadas un percorrido histórico e tamén xeográfico polo mundo dende os ollos de persoas especialistas, pero tamén dende a visión da xente moza que colaborou dende os centros de ensino para poñer no foco a evolución da nosa semántica. Falarase de grandes nomes, de Santiago, da Galaequia, pero tamén da microtoponimia, esa que está ao carón da nosa casa, e incluso da posibilidade de que Galiza sexa a impulsora en Europa dos estudios toponímicos sobre o Camiño. Agardo que o debate no que van estar as institucións resulte fructífero de cara a aproveitar os nosos potenciais. Tamén quero aproveitar esta ocasión ante os últimos acontecementos que reúnen a xente de altas élites na nosa terra para reivindicar que a toponimia coa que designamos as nosas localidades ten un nome oficial que non debe traducirse e que hai que respectar. O noso patrimonio lingüístico merece un trato digno e non deturpacións que, desgraciadamente, están cada vez máis ante os nosos ollos.
Agradezco por todo isto o labor de entidades como a Real Academia Galega pola defensa do idioma, así como o traballo de outros colectivos no país que poñen en valor a nosa lingua. Moitas grazas. Bos días a todos. Un ano máis, é o sexto, estamos aquí todos xuntos para tratar aspectos de onomástica galega. Os que seguides habitualmente estas xornadas saberedes que falamos de aspectos didácticos da microtoponimia, de nomes e apelidos desde un punto de vista legal, de nomes comerciais, entre outros temas. O deste ano, a onomástica e o Camiño de Santiago tamén será tratado de un xeito similar aos outros temas que referimos. Veremos aspectos xerais sobre o Camiño e o nome de Santiago. Tamén teremos participantes que tratarán a microtoponimia do Camiño e debateremos sobre o patrimonio que significa a toponimia, a toponimia do Camiño e como pode ser un elo vertebrador dos estudos onomásticos en Europa. Inda que este parece un tema moi concreto e preciso, disculpade polo teléfono, non teña atopado antes para apagalo, aínda que a xornada este ano parece tratar de un aspecto moi preciso e puntual, veremos ao longo de toda a xornada que poderíamos estar horas e horas falando do tema. A elección do título e do contido deste encontro non é precisamente casual. Para a Igrexa este é o ano santo, o ano xubilar, e para a Administración, para a Xunta de Galicia, é o Xacobeo. As dúas celebracións, a religiosa e a laica, conmemoran un elemento onomástico, Santiago, nome persoal e topónimo, Santiago de Compostela, e chaman a vir a Galicia. O ano pasado falamos de marcas. O nome de Santiago e o Camiño son, sen dúbida, un dos nomes comerciais máis coñecidos da Idade Media na cristiandade e fora dela. Están nos alicerces de que hoxe é Europa. O nome Xacobeo, coa mesma etimoloxía, a mesma orixe etimolóxica, ca Santiago, é unha das marcas galegas máis coñecidas mundialmente hoxe. Canto vale un nome? Preguntábase Benigno Fernández Salgado, e concluía que o nome é o todo na marca, é o todo na promoción do produto, é o que lle dá valor. O produto e o seu deseño poden mudar ao longo do tempo, como o fixeron e como se foi modificando Galicia durante toda a historia. Pero o nome Santiago xa é unha marca e é o que contén o valor. Está ben, sen estudar ben este percorrido histórico do nome, fora de casos concretos, como, por exemplo, no ámbito anglosaxón, onde se estudou moito o influxo de Santiago e as peregrinacións en Shakespeare, por exemplo, que produciu abundante literatura que contén o nome. Segundo a profesora Grace Tiffany, a profesora americana da Universidade de Michigan, este influxo acada polo menos 3 obras deste autor. A coñecida como Ben está o que ben acaba, All's Well That Ends Well, unha traxicomedia dos chamados últimos romances de Shakespeare que se chama Cymbeline, a máis coñecida por todos, que é a traxedia Otelo. Na primeira, a protagonista Helena, no intento de consumar o seu matrimonio, mente e de ir en peregrinación ao santuario de Saint-Jacques. Logo acaba en Florencia, pero son outros avatares de Shakespeare. En Cymbeline, o personaxe que intenta destruir o amor dos protagonistas chámase Iáquimo, unha variante medieval do nome Iácomo, é dicir, Santiago. En Otelo é coñecido o importante personaxe de Iago. Nas tres obras falase directa e indirectamente da peregrinación, aínda que esta perde o seu sentido relixioso para acadar o destino final dos protagonistas, que é o Eros, como moitas obras de Shakespeare. Estas mencións son só uns exemplos de todo o que estas obras conteñen sobre o mito de Santiago e as lendas que xustifican o Camiño. Santiago e as peregrinacións eran coñecidísimas na Britania porque o Códice Calistino fora moi traducido e lido nos púlpitos. Esta digresión que me levou a onomástica literaria ou ao nome de Santiago na literatura, do que non imos tratar,
esta xornada, axúdame a enlazar co que dixen ao inicio, que poderemos estar falando horas sobre o tema. O que si escoitaremos será historia, experiencias didácticas, debateremos sobre o valor patrimonial e seguramente en algún momento recorreremos a etimoloxía. Quero agradecerlle á Deputación e ao Museo o acollemento tan cordial que sempre nos brindan, tamén os asistentes a esta xornada, que benvidos e que o gocen moito. Moi bons días a todos e a todas. Vou a empatar ca intervención, co final de intervención da miña compañeira Luz Méndez, que xunto con Ana Boullón aquí presentes son as responsables, as directoras deste capítulo, desta edición, desta sexta edición das Xornadas de Onomástica, que un ano máis celebramos no Museo de Pontevedra, da man da Deputación. Por tanto, súmome os agradecementos. En primeiro lugar, a Deputación, na figura de Marta Ortega, porque sempre tiveron a sensibilidade dende o principio de entender o significado deste traballo da Academia. A onomástica, a toponimia é unha parte da onomástica fundamental para entender a memoria histórica do noso país e, por tanto, traballar aí é traballar un pouco no que somos e, sobre todo, ser conscientes de o que somos hoxe e o resultado do que foron os nosos avós e os nosos devanceiros. É interesantísimo, e eu sempre descubres cousas novas, ir viaxando pola significación e polas mudanzas mesmo da significación destas palabras, destes nomes, destas referencias e identidades do noso país, tanto nos lugares como nas persoas, como nos apelidos, etc. E todo ese traballo do Seminario de Onomástica é un traballo que a Deputación entendeu dende o principio, que nos agradecemos moito, porque sin o apoio das institucións e sin recursos económicos, unha institución como a Real Academia Galega tampouco pode desenvolver o seu traballo, a pesar da xenerosidade de académicos e académicas e dos técnicos que traballan connosco para sacar adiante os nosos proxectos. E tamén o agradecemento ao Xosé Manuel Rei por, como director do museo, acabome de enterar de que faleceu un das figuras do museo, que é o noso amigo Fontán, e que foi compañeiro meu de instituto, e de que nós xogábamos ao escondite nesta casa os domingos pola mañá, cando isto era de outra maneira. E, por tanto, o seu fillo deme unha foto moi emocionante e quero hoxe facer unha lembranza ao amigo Fontán, que estaba aquí sempre a pé de obra naqueles primeiros días da nosa infancia do Museo de Pontevedra. E o museo, por tanto, é un pouco tamén a nosa casa, como acabo de ver, e celebrar aquí estas sesións, como celebramos outras, para a Academia é un pouco como unha especie de segunda sede que celebramos aquí e que tamén a presencia da Deputación agradecemos. Agradecer tamén a todos os que asisten, non só presencialmente, porque ten algo de reinaugural esta sesión, porque podemos volver a vernos as caras e iso dalle un calor humano ás cousas que de outro xeito parece como máis frías e máis distantes. E agradecerlle tamén moito, grazas ás novas tecnoloxías, aos que nos siguen a través de streaming. Xa o ano pasado pudemos celebrar estas xornadas con esta tecnoloxía e este ano, o que decidimos que isto fose unha maneira de enriquecer a participación, porque non son só os que poidan vir a Pontevedra, senón os que dende calquera parte do mundo, e hai moita xente dende universidades e dende asociacións culturais e movementos de identidade galega no mundo, siguen estas xornadas e que despois se recollen, como saben, nunha publicación onde podemos seguir con máis vagar as ponencias, etc. Por tanto, eu, para a miña banda, agradecer, celebrar podermos estar aquí e dicirlle, e non repetir o que xa a miña compañera Luz fixo sobre a significación de por que este ano decidimos poñer en primeira plana unha marca que continúa de alguna maneira a marca comercial do ano pasado, que é a marca de Santiago de Compostela. Moitas grazas a todos e a todas. Bos días a todos e a todas.
non está no programa, pero encargarme a min a honra de presentar a Anselmo. Pero antes de nada quero facer unha advertencia que el ten que marchar casi inmediato, de modo que ao final da súa conferencia podese facer preguntas. E tamén, tampouco está no programa que antes do descanso, do primeiro descanso, pois vai haber un debate, unha posta en común das dúas persoas que interveñen despois. Tampouco está no programa. O que sí está no programa é a posta en común final sobre as 2 da tarde. Ben, Anselmo López Carreira, natural de Vigo, licenciouse en Xeografía e Historia na Universidade de Santiago en 1976. Eu licenciei en 1975 ou 74, non me acordo. E doutorouse na mesma universidade en 1994. Actualmente xubilado, foi catedrático de secundaria e profesor titor da UNED, así como doutor vinculado ao Instituto de Estudos Padre Sarmiento. Os seus campos de investigación esténdense á historia da sociedade urbana baixo medieval, como a cidade de Ourense no século XV, etc., a cidade medieval galega, ou a edición tamén de fontes documentais. Os irmandiños é un gran especialista dos irmandiños, sobre o tema dos irmandiños en Galicia. E tamén, e sobre todo, o reino medieval de Galicia. Por exemplo, o libro dos reis de Galicia, que moitos, os que estudiamos nesta época, na época anterior, pois parecía que Galicia non tiñamos reis. E el presenta un elenco moi numeroso, obviamente, pois, bueno, depois, se quere, non sei se entrará no tema. É un libro que para mí é unha Biblia, é este, o Reino Medieval de Galicia, en Vigo, a nosa terra Vigo, de 2005, que eu, como vedes, teño aquí sinalada por todas partes, pois tamén foi para min un descubrimento, porque na facultade, pois, Galicia só tan excepcionalmente falaban dela, non? Hai incluso historiadores que venden moitos libros hoxe en día, como, por exemplo, un tal Juan Eslava Galán, que non hai tanto, escribía sobre a súa, era unha historia para escépticos, historia de España para escépticos. E cando falaba de que Fernando I dividira o territorio, o reino, nos seus fillos, dándolle García Galicia, Afonso León e Sancho Castela, botaba as mans á cabeza e dicía: Galicia, que nunca antes había tenido reino. Xa vemos o nivel. Ben, pois tamén participou en manuais colectivos da historia de Galicia e unha historia xeral, unha historia de Galicia xa do ano 1979, que incluso era un risco de algún xeito falar deste tema, unha historia xeral de Galicia no 97, e elaborou tamén unha curiosa historia de Galicia, un percorrido histórico sobre o río Miño, a través do río Miño, non? Últimamente, con Xosé Manuel Andrade Cernadas, publicou un libriño que, desde logo, recomendo para enterarnos rapidamente, pois, de o nivel de como están os estudos sobre o Reino de Galicia, que é o Reino Medieval de Galicia, crónica dunha desmemoria, que acaba de levar o premio Lousada Dieguez. Ben, ademais de publicar numerosos artigos en revistas e prensas periódicas, tamén colaborou en programas divulgativos da radio e televisión galegas e presentou relatorios en congresos e cursos universitarios da UNED e foi comisario na exposición da Terra de Lemos, o Reino de Galicia, inaugurada en Ourense en febreiro do 2009.
Despois, a ela ia falar deste libro que acabo de recibir dos Reis de León, que de algún xeito, sí, considera, el basease moito na documentación da época en que aparecía o reino de Galicia. E os árabes chamaban Giliquilla, como é? Giliquilla, non? Este menos considera, pero tira moito cara a León, pero algo e algo, non? Ben, finalmente, a conferencia non do eu, senón el, que se titula Regnante in Hispania et in Galicia, evolución semántica dos dous corónimos ao longo da Idade Media. Quedan con el. Sí. Bos días. Escoitaseme ben, verdad? Creo que agora teño conectado o micro. Ben, ante todo, naturalmente, moitas grazas á organización por contar comigo para este acto. Moitas grazas especialmente tamén a todos os asistentes, porque vese que depositan algunha confianza no que eu poda aclarar sobre este tema. Espero non defraudar. E espero non facelo non só pola miña limitada capacidade, senón tamén porque, mesmo conforme eu fun descubrindo ao longo do meu traballo de preparación desta comunicación, aínda que o período escollido obriga a unha longa diacronía ao longo de 1000 anos, os 1000 anos da Idade Media, o certo conservadorismo do período medieval e dos posteriores, ainda que non sexamos conscientes diso, con respecto ao mundo clásico, ao mundo romano, fai que aqueles conceptos e aqueles significados que se acuñaron na época clásica persistan de maneira bastante teimosa ao longo de todo o período medieval. Por tanto, se esperamos que dende o principio da Idade Media, no século V, ata o seu remate no século XV, que eu vou tratar, ambos os dous conceptos teñan experimentado unha grande evolución, pois comprobaremos ao final que non é para tanto e que probablemente a evolución de algúns destes topónimos corónimos vaise producir con posterioridade ao período medieval. Así que, ao mellor, non é moito o que sacamos en limpo. De todas maneiras, é posible que non haxa moita máis limpeza que sacar, será o que hai. Dou por descontado, e xa o din desde o principio que me puxen mans a obra, e agora, cando viña no coche, por certo, a miña chegada aquí foi bastante desgraciada, espero que non sexa a estancia, exceso de velocidade polo camiño, esbarón pola rúa, e non sabía ben onde estaba o edificio Castelao. Por lo tanto, visitei 3 edificios do museo antes de chegar aquí. Ben, o caso é que din por descontado que non se trataba, e de feito non trato, da evolución formal dos nomes. Houbo, ademais, e siga habendo moita guerra cerca do Galicia e do Galiza. Nese tema non estou autorizado a entrar, máis que como calquera outro cidadán. Teño moi claro cal foi a evolución do nome ao longo da Idade Media e no período en que estamos hoxe, que non é a Idade Media, nós non vivimos na Idade Media, vivimos hoxe, e a Galicia que temos é a que hai, nos guste ou non nos guste, en todos os sentidos. Ben, entón iso descarteino, non ia falar dese tema, senón do significado que ao longo do período medieval teñen eses nomes. A que se chama Galicia, ou calquera, hai un polimorfismo enorme na escritura, supoño que o dirían dunha única maneira, pero escribían de moitas. Ben, a que se chamaba Galicia, a que se chamaba España? E para iso vou facer un estudo comparado, espero non me excederei do tempo, un estudo comparado dos nomes. Aclaro isto porque sobre o nome de Galicia non se ten especulado moito, non se ten investigado moito. O de España sí que hai abundantes publicacións, desde a famosa de Maraval, o nome de España, o nome ao longo da Idade Media, pero para min carecen dun certo defecto, a parte das moitas virtudes que teñen os estudos, por suposto, pero un defecto, e é que toman en exclusiva ese nome, ese topónimo corónimo, o de España. Se facemos o mismo co de Galicia, por exemplo, se só estudásemos
Como evoluciona o nome de Galicia ao longo da Idade Media e non o comparásemos con outros, o resultado que obteríamos sería moi incompleto, moi terxiversado, porque deixaríamos unha cantidade enorme de información polo camiño. Se nos atopamos, por exemplo, fulanito de tal, Alfonso VI, rei de Galicia, e só nos fixamos neso, chegaremos á conclusión de que o único nome que ten o reino cristiano ao longo da Idade Media é Galicia. Pero non é así. Hai tamén outros nomes, tamén se di reis de León, reis en Oviedo, reis en Asturias, rei de Castela, da coroa de Castela. Por lo tanto, é necesario comparalos, porque únicamente a comparación dos dous nomes nos permite ter unha idea máis ou menos aproximada, que se acerque á realidade. A diacronía, xa digo que é a Idade Media, pero a pesar dos 2000 anos de Idade Media, hai pouca evolución. No caso de Galicia, explico, dáse unha evolución completa do ámbito de aplicación do nome de Galicia. O significado é o mesmo, pero o ámbito de aplicación sí que se dá de maneira completa. Ou seja, desde que nos collemos a provincia de Galaequia na Baixa Romanidade ou o Galiciense Regnum da época de Gregorio de Tours, da época sueva, do século VI, aplícaselle a un espazo xeográfico amplísimo. E o que se vai a ir producindo ao longo da Idade Media e ademais prodúcese dunha maneira completa é a reducción do ámbito de aplicación. Cando cheguemos ao século XV, a finais, realmente percorre todo ese período dunha maneira casi exacta. Cando cheguemos aos anos 80, 90 do século XV, veremos que o nome de Galicia aplícase en exclusiva ao que é a Galicia actual, prácticamente a Galicia actual. En cambio, no nome de España non se produce a mesma evolución. É unha evolución parcial. Imos observar que empeza sendo un topónimo e chega un momento que se convirte nun corónimo, xa sei que a definición de corónimo é tamén o nome dun lugar, pero eu aquí vou establecer un pequeno matiz. Falarei de topónimo cando sexa meramente xeográfico e de corónimo cando ademais englobe a sociedade que habita nese espazo, cando se refire a unha sociedade. Verémoslo agora xa na seguinte diapositiva. En realidade, o axuste do nome de España ao que hoxe se denomina España ten lugar ao longo do século XIX, polo tanto, queda moi fora do período que eu vou tratar. É unha evolución que ten lugar durante o chamado proceso de nacionalización de España que se produce durante a creación do Estado liberal a partir do século XIX. Observarémoslo a continuación. Ímonos fixar primeiro no nome de España. Hispania, imos coller o nome de Hispania. Comeza sendo, e durante a Idade Media se vai debatir nunha gran ambivalencia precisamente por isto, é dicir, durante a Idade Media o nome de España vai a ir asociando outros significantes, pero nunca se vai desprender do inicial. O peso da romanidade é enorme, no de Galicia tamén, no de España tamén. España empeza sendo un concepto xeográfico que, ademais, non se aplica, de momento, inicialmente, á Península Ibérica. Inicialmente é aquel espazo que aínda non se sabe que é unha península no que se asentan os visitantes, comerciantes, colonos gregos na zona levantina ou púnicos na zona bética. De momento, eles, mentres non se teña unha concepción global da península e se saiba que a península é unha península, pois simplemente Hispania ou Iberia, depende, parece que Hispania estaría máis unido aos colonos púnicos e Iberia máis aos gregos, probablemente, non está claro. Tense especulado cunha base púnica do nome de Hispania, non? Hispan, a partir de aí, Schulten, que ten traballado o tema, non cree neso, polo tanto, ignoramos a que se debe o nome de Hispania. Iberia sí que parecía que se debía ao nome do río Iber, e, polo tanto, de aí os habitantes íberos, pero tampouco está moi claro en que sentido vai a evolución. E o mesmo vai pasar co de Galicia, como veremos agora. É dicir, ignoramos exactamente cal é o inicio a que se debe o nome. Púnicos e gregos inicialmente chamanlle Hispania ou Iberia
aquel territorio que queda ao occidente ou no extremo occidental do Mediterráneo que eles non son capaces aínda de deseñar. Polo tanto, son as costas mediterráneas, nada máis. Que hai detrás non se sabe con exactitude, é un terreo ignoto. Haberá que esperar aos romanos. Os romanos dominan, controlan a Península Ibérica, prodúcense a circunnavegación da península e entón, unha vez que se fai, a península rodean os barcos romanos, chegan ata Galicia, siguen ata as costas occidentais atlánticas da Galia e ata Britania e entón sí que xa se poden trazar mapas, o mapa de Agripa, por exemplo, os cálculos moi exactos que no cambio de era fai Ptolomeo, xa con longitudes e latitudes e a situación sorprendentemente exacta das localidades e dos lugares, coñécese xa, aínda que non de maneira cartografiada como a temos hoxe, pero coñécese no século I xa a forma da península e entón, nese momento, Hispania pasa a ser a Península Ibérica. Aínda así, no século VII, xa estamos en época visigoda, pero Isidoro, como se sabe, pois é un compendio da sabiduría clásica na época post-romana, nos di claramente a que se chama Hispania, situada entre África e a Galia, cerrada ao norte polos montes Pirineos e rodeada polo mar polos seus restantes costados. Non é un corónimo tal como eu expuxen ao principio. Non se lle aplica a unha sociedade, senón a un territorio que é unha península. É un nome xeográfico. Naturalmente, ten un deseño tan peculiar a península, tan centrado e tan separado do resto de Europa, que naturalmente pois vai servir tamén para definir en certa medida ou para denominar máis que para definir a xentes moi variadas que habitan dentro da península, que son povos absolutamente distintos. Sería absurdo pretender en época de Isidoro falar dunha nación, ou incluso dunha base nacionalitaria ou étnica dos habitantes da península. O teñen moi claro todos neses períodos que é un concepto xeográfico, pero hai xentes que viven aí, e da mesma maneira que nós hoxe podemos decir fulano de tal é escandinavo, pode ser sueco, danés ou o que sexa, tamén naquel momento se pode referir, Orosio o fai no século V, Idacio tamén o fai no propio século V, falan das hispaniaigentes, é dicir, xentes hispanas. Quen son as xentes hispanas? Son membros de algunha sociedade particular? Non. Son as xentes que habitan en España, como poden ser, para nós, os americanos todos, ou como poden ser os escandinavos ou os habitantes, os balcánicos. Son xentes diversas, pero que efectivamente teñen algo en común, e é que habitan nun territorio perfectamente delimitado. Idacio fala dos hispani, dos hispanos. Quen son os hispanos? Pois eso, son xente variada que viven na península. Claro, unha vez que coinciden estes dous conceptos ou estes dous sentidos baixo o mesmo concepto, por unha parte, a significación originaria e dominante que é a xeográfica, pero por outra parte, a que ven engadida e é que lle dá un certo sentido de unidade ás persoas que habitan ali, pódense empezar a producir certos problemas de denominación. Por exemplo, está claro que Hispania non é un concepto político en época da romanidade. Por certo, está moi repetido, sábese, pero repítese moito, incluso en historias publicadas actualmente, que falan da famosa, moi famosa, provincia romana de Hispania. A provincia romana de Hispania é famosa, pero faltalle simplemente unha cualidade que é a da existencia. Nunca hubo unha provincia romana de Hispania, non existiu nunca. A unidade política do Imperio Romano son as provincias, son as entidades políticas. Isto é moi importante, especialmente no caso de Galicia. Verémoslo a continuación. Nun territorio denominado Hispania hai 5 provincias. É dicir, hai 5 unidades políticas que entre elas non teñen realmente unha relación política. Todas teñen o seu gobernador e tal, que depende directamente de Roma. Ahora ben, para a determinados efectos,
créanse, especialmente no Baixo Imperio, depois da reforma de Diocleciano, poñamos principios do século IV, finais do III, créanse outras entidades que son administrativas, non políticas. Por exemplo, a efectos fiscais, créase a diócese, e vais a crear unha diócese chamada Diócese de Hispania. Claro, confusión. O problema é que a Diócese de Hispania, que é únicamente a efectos recaudatorios, non é política, ni moito menos étnica, a efectos recaudatorios, na Diócese de Hispania inclúese unha provincia que non está en Hispania, senón que está no norte de África, a Mauritania Tingitana. Por lo tanto, efectivamente, quen vivise na Mauritania Tingitana non vivía en Hispania, aínda que a recadación de impostos tivese certos elementos comuns nas 6 provincias, nas 5 hispanas, máis na Mauritania Tingitana. Por lo tanto, nese caso, Hispania non responde máis que a isto. E a efectos militares vanse crear enormes circunscripcións e todas as provincias hispanas vanse incluir xunto coas provincias da Galia e de Britania nunha prefectura que se chama Prefectura das Galias. Efectivamente, quen vivise na península en calquera das 5 provincias en Hispania non vivía nas Galias. Da mesma maneira que quen vivise na Mauritania Tingitana non vivía en Hispania, pero a efectos militares estaban incluídos na Galia. Por lo tanto, vemos que aquí a confusión que se crea é bastante grande. Esta confusión veremos que non se transmite cara a Idade Media, porque unha vez que o Imperio Romano desaparece, prefecturas e dioceses perden toda eficacia. Van a continuar as provincias, eso sí. Galaequia. Tampouco coñecemos a orixen, pero aquí o nome de Galaequia nace dunha maneira completamente distinta ao nome de Hispania. O de Hispania era xeográfico, o de Galaequia é un etnónimo. Non hai un territorio inicialmente chamado Galaequia, senón que hai unhas persoas, uns habitantes dos castros ou do que sexa, que teñen algún elemento étnico común de tal maneira que desde fora se poda crear un exónimo e chamarlles, é desde fora, desde onde lle poñen o nome. Falase dos Calaicoi. Isto non nos soluciona, en realidade, a orixen do nome de Galicia, senón que simplemente o traslada. O traslada aos Calacoi, porque se chamaban Calaicoi os galaicos. Non sabemos por que se chamaba así. Chamábanlles. Hai un texto de Estrabón, no século I, que me parece que quizás non se explotou suficientemente, ou a mellor non ten moitas posibilidades de ser explotado, pero a mí sí que me chamou a atención. E é que Estrabón, na descripción que fai dos habitantes de toda esta zona, famosa descripción chea de lugares comuns, de prexuizos, non? É dicir, os habitantes de por aquí durmen deitados, comen sentados, diremos, é normal. Non, para un romano tal hai que comer reclinado. Estes son os bárbaros que, mira, que se sentan, beben auga en vez de beber viño tinto, que é o que beben os romanos, cheo de presuizos, de lugares comuns. E nos di, e como lle chama Estrabón a esta xente? Chámalle os habitantes da montaña. Parece que é unha descripción, pero mellor hai algo de topónimo aí, ou de corónimo. Oreioi, litoi, chamalle os habitantes das montañas. Claro, entón isto pode nos levar a unha raíz cal, que atoparíamos en Calaequia, ese cal que significase pedra ou monte, e entón, efectivamente, a mellor Estrabón está dando o nome xusto a esta xente. Calaicoi poden ser, por traducción exacta, literal, os habitantes das montañas. É posible que o nome de Galicia sexa eso. Logo, claro, pasouse do Calaicoi a Galaicoi, pero inicialmente parece que dos Calaicoi ven os Calaiki, Entón, podían ser os habitantes da montaña. É posible que o orixen do nome de Galicia sexa así, non o podo asegurar, simplemente é unha hipótese. Galicia sí que constitúe unha provincia. A provincia de Galaequia, entón sí que constitúe unha unidade política, non xeográfica. Non hai ningunha unidade xeográfica en Galicia. Na Galicia de hoxe sí, pero na Galaequia romana ningunha unidade, nin étnica nin xeográfica.
No século IV-V, século IV, ou a finais do III, con a gran reforma de Diocleciano, vaise crear a Galicia que se transmite a Edade Media. Isto é moi importante telo en conta, porque, claro, xurde rapidamente a pregunta: como é que o reino medieval, vamos a ver, se chama Reino de León, Reino de Asturias, e ora nos decimos, non, se chama Reino de Galicia, o nome medieval é Reino de Galicia, aínda que os reis vivan en León ou en Asturias, que iban en Oviedo, e ata o século XII claramente o Reino de Galicia, verémolo inmediatamente. A explicación é bastante fácil se temos en conta de que Galicia se trata. Trátase de Galicia que chega ao final do Imperio Romano, que é a Galicia dos 4 conventos, non dos 3 conventos. Non é a nova citerior do século II, do século I, do século II, sino a do século final de 3, 4, 5. Cando chegamos ao final do Imperio Romano, esa é a Galicia que existe, a Galicia dos 4 conventos. Son os máis coñecidos, o bracarense, o lucense, o asturicense, pero a reforma de Diocleciano inclúe un 4º convento, que é o convento cluniense, que prácticamente duplica a extensión da Galicia romana, porque lle engade todos os territorios da meseta ata os Pirineos. Esta é a Galicia que chega á Edade Media, unha Galicia que se estende desde a cidade do Porto, desde o río Douro, ata o territorio dos vascos. Temos, afortunadamente, dúas citas de gran autoridade, que unha delas, polo menos, quizás nos chegue por certa casualidade. A primeira é de Orosio, no século V. Orosio, nas súas historias contra os paganos, di textualmente: Cántabri et Astures, Galaecia provincia Portiosum. Cántabros e Astures son parte da provincia de Galaecia. Asturias está na Galaecia. Os cántabros, o que na Edade Media será a Asturias tamén de Santillana, os cántabros e os Astures son parte de Galicia. Esta é a idea que hai de Galicia neses momentos, e a que vai persistir ao longo da Edade Media. Por fortuna, no século VII, Isidoro, non sei moi ben por qué, o máis probable é que Isidoro colla a Orosio, a definición romana de Orosio que acaba de facer, pois senón a coincidencia sería sorprendente. Orosio era galaico, probablemente de Braga, entón é normal que no momento de simplificar fale de Galicia, pero Isidoro era un hispano-visigodo, pero nas súas etimoloxías, cando está describindo as diversas partes xeográficas do mundo coñecido, chega un momento que nos vai explicar que é unha provincia e que son as rexións, que fala regiones, que é unha provincia. E nos di, regiones parte sum provinciarum. As rexións, son parte das provincias. A entidade básica é a provincia. No século VII, naturalmente, a provincia romana xa non existe, pero o reino visigodo vai manter a división clásica romana en provincias. Son partes das provincias. Por exemplo, Sicut, en Galicia, Cantabria, Asturia. Cantabria e Asturia serían porcións ou serían rexións que forman parte da provincia de Galicia. Unha Galicia estendida desde o Atlántico ata os Pirineos non ten unidade xeográfica ninguna, mentres que Hispania sí que a ten. Non é posible definir unha unidade xeográfica nin étnica, porque probablemente na Galicia castresa, sí, os galaicos iniciais sí que terían unha unidade étnica, pero desde logo a Galicia xa con bárdulos, baceos, etc., e vascos non ten unidade étnica ninguna. Por lo tanto, é unha orixe claramente distinta dos dous nomes. O reino dos suevos introduce unha novidade, e vou moi lento, teño que ir máis rápido. No século V, fálase de que os suevos, di Idacio, constituen un reino e se fala dos galegos e dos suevos. Efectivamente, falamos do reino de Galicia desde o momento en que os suevos ocupan Galicia, ocupan a Galaecia, pero quizás no século V hai que facer unha diferencia. Desde logo, para Idacio, os suevos non son galegos. Por unha parte hai suevos, por outra parte hai galegos. Por tanto, posiblemente sexa xusto falar máis ben do reino dos suevos que do reino dos galegos. Os galegos son os galaicos romanos e os suevos aínda non o son. Pero
cando desaparece a crónica de Idacio e damos un gran salto de, creo que de 80 ou por aí 75 anos ata o século VI, sin información, cando reaparece información no século VI, e especialmente nos ven gran parte de Francia, de Venancio Fortunato, de Gregorio de Tours e de outros autores, nos ven tamén de Isidoro de Sevilla, nos ven de Xoán de Víclaro, que eran visigodos ou hispano-visigodos, aí xa prácticamente non se fala de suevos, tamén se fala porque a monarquía era sueva, pero xa se fala do galiciense regnum, é dicir, que xa se deu aí certa síntese. Incluso, bueno, aí temos na historia dos francos que poñen no século VI, aparece o galiciense regnum, que fala Gregorio de Tours, e Gregorio de Tours introduce outro termo moi interesante, que é os galisuevos. O título dun dos apartados dos Miragres, creo, de San Martiño, é de Galis Suavis. Hai consciencia de que existen galegos e suevos, pero tamén de que se produciu unha fusión, para empezar unha fusión religiosa pola conversión dos suevos ao catolicismo. E, sobre todo, hai outra novedade con respecto á Galicia romana. Os suevos non van a dominar gran parte do convento, probablemente do convento cluniense, é dicir, a zona extrema da meseta a van a acabar ocupando a pronto os visigodos. Pero, en cambio, desde o século V e ata o final do reino, os suevos dominan unha gran parte da provincia de Lusitania. É dicir, o límite do reino suevo non está no río Douro, senón que chega ata o río Texo, nas proximidades de Mérida, Lisboa, Santarém non, pero chega ata o sur. Sempre se vai a ser consciente ao longo da Idade Media de que o sur do río Douro non é Galaequia, é Lusitania. Mais, políticamente, esa Lusitania pertence ao Reino de Galicia. Por iso tamén vai a estar políticamente incluída no Reino de Galicia e se vai poder denominar Reino de Galicia. Sabendo, non obstante, propoñer un exemplo, os Estados Unidos de Norteamérica, pero todo o mundo sabe que Hawái non está en Norteamérica, aínda que políticamente si o estea. Ben, o parroquiale Suevum, da segunda mitade do século VI, Teodomiro fala da reunión dun... Perdón, este creo que o incipit do segundo concilio de Braga. Nos di, in provincia regni nostri, in tota Galaequia regione. In tota Galaequia regione. Toda Galicia celebra o concilio. E se vemos as dioceses ou as igrexas que participan, os bispos que participan nos dos concilios bracarenses do século VI, vemos que están desde Lamego, Viseu, efectivamente xa en territorio lusitano, ata Britonia, no norte cantábrico. Época visigoda. Na época visigoda, Galicia sigue sendo denominada provincia de Galicia, Xoán de Víclaro lle chama así. Na provincia de Galicia, naturalmente, provincia non ten nada que ver co que nos hoxe denominamos provincia, senón que ten que ver co concepto romano, que se mantén. No século VII vai haber unha reclamación do bispo de Mérida, en Galicia está xa incorporada desde final do século VI no reino visigodo, vai haber unha reclamación no sentido de que os territorios situados ao sur do río Douro non son galaicos. Lémbrase a provincia romana de Galaequia. Non son galaicos, sino que son territorios que deben pertencer non á metropolitana de Braga, sino á metropolitana de Mérida. Reclámanse. E entón, en época visigoda, xa na época bastante final, a segunda mitade do século VII, vaise separar o territorio lusitano de Galicia. E Galicia volve a ser a Galicia romana, sin os territorios lusitanos que se reincorporan a Mérida. No terceiro concilio de Toledo, que é o primeiro concilio que ten lugar no reino visigodo despois da incorporación de Galicia, que foi 4 anos antes, 575, di que no concilio de Toledo reúnense bispos de toda España, da Galia e de Galicia. Durante o reino visigodo, Galicia sigue mantendo unha personalidade política e denomínase Galicia a provincia de Galaequia. Xa
un poquinho despois en os territorios lusitanos. É a reforma de Recesvindo no século VII é o que lle extrae, lle quita a esa Galicia os territorios lusitanos. E fixémonos que no Cuarto Concilio, no século VII, fálase de que Sisnando, un rei visigodo, é rei de España e da Galia. No Concilio de Toledo aparecía os bispos de toda España, Galia e Galicia. España son, e esta é unha gran dificultade, España son as 4 provincias da península menos a Galicia, porque aí figura Galicia. Galicia sábese que é unha das provincias romanas, pero distinta políticamente. E a Galia é un pequeno territorio do sur da Galia, Septimania, a Galia, a provincia de Narbonense, a Galia Narbonense, que se cita porque era unha provincia distinta que, ademais, non estaba en Hispania, estaba ao outro lado dos Pirineos. Hispania sigue sendo o sur dos Pirineos, pero sin Galicia. No Cuarto Concilio, en cambio, xa se vai asimilando que a provincia de Galicia, como está na península, pois é susceptible de ser denominada co nome de Hispania globalmente. Ahora ben, moi pronto o reino visigodo desaparece, a principios do século VIII, e entramos na alta Idade Media. Cando se entra na alta Idade Media, trasládase ata ali a memoria que hai da Galaecia romana, do reino suevo-galaico e da provincia de Galaecia dentro do reino visigodo. Esta é a idea que perdura ao longo da Idade Media. Son os conceptos clásicos. Por lo tanto, non nos debe extrañar, fixen aquí esta escolma de textos europeos, que van describindo a que se lle chama Galicia. Por exemplo, os Annales Regnum Francorum. Parte destas descripcións tómanse dos autores andalusís, porque realmente son os autores andalusís no século X, sobre todo, en Jayán e outros, que queren describir que España ou que Al-Ándalus. E entón, de rebote, o describir o que é Al-Ándalus e poñerlle límites a Al-Ándalus, estes límites os poñen con relación, sobre todo, a Galicia, porque é a gran fronteira que ten Al-Ándalus no norte, o territorio cristián, que é Galicia. Lisboa se di que é a derradeira cidade de España. A derradeira mirando de sur a norte. Aí acaba España, en Lisboa. Ibn Hayyan é o autor máis interesante para todo isto. Ibn Hayyan, no século X, nos di que o río Texo é a fronteira entre Al-Ándalus e Galicia. Aínda considera Galicia como territorio político, sabendo que ao norte do río Texo non é a antiga provincia de Galaecia, senón de Lusitania, pero considerase que pertence ao reino cristián. Como lle chaman ao reino cristián? Chamanlle Galicia, porque non hai outro nome. Non hubo provincia romana de Asturias, non hubo provincia romana de León. León era a capital militar da Galaecia romana, onde estaba a Legio VII, pero o nome do territorio era Galicia. O nome é Giliquilla ou Giliquilla ou Jalaiquilla, en fin. No leste, cidade de Clunia, cerca de Numancia, por alá en Numancia, ata ali chegaba Galicia. E así temos, varios casos máis, algún moi chamativo, como este dos Annales Petaviani, que nos din que Pamplona a cita entre as cidades de Galicia. Diremos, estes non tiñan idea de xeografía. Tense dito algunha vez, esta xente de xeografía non sabían moita. Cando nos aparece, por exemplo, incluso dicindo, houve unha expedición musulmana que chegou ata Astorga, no corazón de Galicia. E tense dito, non sabían xeografía. Como que Astorga no corazón de Galicia? Bueno, o de Ibn Haucal, un autor dos andalusí do século X, xa é total. Nos di León e Zamora son cidades galegas e os vascos son, literalmente, cristiáns de Galicia. E Al-Makari, outro autor, nos di unha nación chamada Galicia, que se estende ao longo da Cordillera Cantábrica ata o reino dos francos, é dicir, ata os Pirineos. Ben, como se explica isto? Pois explícase nesa antiga concepción que decíamos anteriormente. Fórmase un reino cristián, que durante moito tempo vai ter a capital en León, e aí establecese a xerarquía de tipo feudal. Condes por aquí, señores por alá, que teñen que rendir pleitesía ao reino de León. Os vascos son prácticamente independentes, pero nese orden xerárquico medieval teñen por riba o rei. Onde está o rei? Pois mentre non se crea un reino de Pamplona, por exemplo, o rei está en León. Por lo tanto, visto desde fora, políticamente, e nesa concepción xerárquica feudal,
todos os que lle deban pleitesía ao rei de León son súbditos do rei de León, e todo ese territorio é o reino de Galicia. Por eso se pode elaborar este mapa que temos, con gran fortuna. Isto é o mapa inicialmente do século VIII, Beato de Liébana fai un mapa, por suposto, idealizado do mundo, simbólico. E aquí temos a versión que quizás máis completa, máis fermosa, que é a versión de Burgo de Osma do século XI. O feito de que a versión sexa tan tardía do século XI cobra moito máis valor para nós. Por qué? Pois porque quere decir que ata moi adiantada a Edade Media, xa na plena Edade Media, aínda se seguía mantendo esa concepción inicial. E que é o que vemos aquí? Vemos unha liña vermella que marca a separación da península, da península hispánica, os Pirineos, por exemplo, vemos aí, vese o cursor? Sí, vemos aquí dous ríos, este que eu sin gafas non vexo, pero creo que é o Miño, Minios, Durius, todo este territorio de aquí, grande, aparece cun gran nome, Galequia. A todo ese territorio se chama Galicia. Ao extremo de Galicia lle pon o nome de Asturias, porque Beato de Liébana era de Liébana e era das Asturias, de Oviedo e de Santillana. Pero o nome, en letras grandes, que aparece aquí é Galicia. En Galicia destácanse dous elementos visuais. Un é, quizáis, o que durante máis tempo persistiu, que sería o faro, pon aquí faro, que é a Torre de Hércules, claro, e aquí xa o Templo de Santiago. Aquí aparece o nome Hispania. España é o sur e un territorio pequeno, é dicir, é unha Galicia desmesurada, non importa que non o fose, e unha España moi reducida ao sur do Río Douro, onde aparece, naturalmente eran cristiáns, pois onde aparece a Igrexa mozárabe de Toledo. Esta é a idea que se transmite, esta idea que hai no século VIII, cando Beato elabora a partir, parece que da xeografía trazada por Isidoro, cando Beato elabora o seu mapa, e o que hai persiste nas diferentes copias que se teñen feito do mapa de Beato pois ata o século XI e ata máis adiante. Así transcurre toda a alta Edade Media con estes dous conceptos en paralelo. Por exemplo, unha carta que manda o Papa Adrián I di con sacerdotibus nostris galeques hispanisco ecclesis. Lle manda unha carta, unha comunicación a todos os sacerdotes ou os bispos das igrexas das Galicias e das Españas. Son dous conceptos que van en paralelo. Neste caso, quen son as Españas? Pois eu entendo que se trata da Igrexa mozárabe, porque España é Al-Ándalus. Durante moito tempo, cando en Europa se fala de España, estáse falando da España musulmana, non da cristiá. Por exemplo, aquí está a vida do emperador Luís, Afonso II, se chama Rei das Galicias. A utilización do plural, naturalmente, ven por toda esa gran cantidade de povos diversos que se incluían desde o río Texo ata o País Vasco. Unha carta posterior xa do século IX a Afonso III, lle di, amado fillo Afonso, glorioso rei das Galicias, nunca se utiliza rei das Asturias, nin rei de León, ni moito menos, ou esta crónica do século IX que lle chama Abderramán I, Rex Hispaniae. Por eso non é de extrañar, aquí cito a Sánchez Albornoz, porque é o creador do paradigma historiográfico académico contemporáneo, pero podíamos citar a Modesto Lafuente, podíamos citar a Gallangos nunha edición de obras andalusís feita no século XIX, pero creo que moi acabada e nos sirve de exemplo. Chama a atención que os historiadores que crean o paradigma da historia contemporánea de España fosen conscientes da realidade, pero esta realidade non se transmitise. Porque ás veces o fan en notas a pé de páxina, pero sabían, é dicir, todos aqueles que se encaran coas fontes coetáneas perciben cal é a realidade, aínda que logo a traduzan de outra maneira. Sánchez Albornoz, Estudios sobre Galicia, di: se llamaba Galicia a todo o noroeste de la península, pero todo o noroeste non quere decir a Galicia actual, non o cuadrante noroccidental, sino o gran rectángulo que se traza con dos catetos
un dos lados que é o río Douro, extendida, é unha Galicia extendida en liña rectangular. Por outra parte, está firmemente demostrado que los cristianos llamaban España a la España musulmana. Isto é textual e o di Sánchez Albornoz. Porque hai que distinguir o que é o nome do reino do que é o nome da chamada sede rexia. Pódese falar dos califas de Córdoba, e falamos deles, pero o territorio non se chamaba Córdoba. O territorio chamábase Al-Ándalus. Un señor que vivise en Lisboa non vivía en Córdoba, lóxicamente. Pódese falar do reino de Pamplona, e de feito se fala do reino de Pamplona, ou dos reis de Pamplona, pero o territorio chamase Navarra, por exemplo, ou dos condes de Barcelona, pero dominan moito máis que a cidade de Barcelona. Hai diversas fórmulas que localizamos. O material é enorme, inxente. Escollín algúns casos para que se vexa de onde as diversas posibilidades. Por exemplo, este documento do século IX fala do rei Ordoño e di príncipe Ordoño sedente en Asturias. Hai dúas cousas. Por unha parte, onde está o trono, o lugar, xuntamente con outro concepto. Cal é o territorio que eles dominan? Porque non hai un concepto de soberanía como que hai actualmente. O rei pode ser rei de todo o reino, pero están os señores que son os que dominan os diferentes territorios. Por exemplo, podemos preguntarnos por que se puso a capital durante algún tempo en Oviedo ou despois en León e non se puso en Braga, que foi capital do Reino Suevo e foi capital metropolitana durante toda a época visigoda. Ou por que non se puso en Lugo, que foi capital provincial? Ou por que non se puso en Santiago? Bueno, pois porque Braga era señorío dos arcebispos de Braga, Lugo era señorío xurisdiccional, territorial dos bispos de Lugo e Santiago vai ser dos bispos arcebispos de Compostela. Oviedo non tiña catedral, non tiña señor. León non ten señor, ata que se sente ali o rei e creen as sucesivas catedrais de Oviedo e de León. É dicir, o rei é un primus inter pares. Entón, sedente en Asturias. Outra fórmula, príncipe nostro don Ordoño, residente en Asturias. Non quere dicir que o reino se chame Asturias. Ou, por exemplo, sole un regni o veto. O sole, o trono do reino está en Oviedo, porque ali onde vive o rei. Ou, algo bastante tardío, no século XI, regnante domino Fernando in legione, era onde reinaba, onde incluso realizaba algún acto de goberno. Nesa ocasión está en Santiago. Entón se di que é rei en León e en Santiago, e además en todo o reino. O reino era Galicia. Ou Adefonsus Imperator Hispania, era un reino reinante in Quibes Toletane e Toledo. Cando se empecen a incorporar territorios andalusís, entón vai ser incorporando o nome de Hispania. Afonso VI incorpora por primeira vez un gran reino andalusí, que é o reino de Toledo, e entón vai se titular tamén rei de España. Esa ansia de dominio. Ben, Galicia versus Galicia. Ibn Hayyan, que xa o citamos, do século X, nos dá creo que o primeiro dato cronolóxico de sumo interese. Ademais de que, efectivamente, sempre se chama o territorio do reino Jalaiquia, que sería a traducción árabe máis aproximada a Galaiquia, e entón está falando da provincia ou de todo o reino, incluída parte da Lusitania, Ibn Hayyan, nun momento, introduce esta novedade no século X. E é, ao lado do nome de Jalaiquia, que utiliza de Giliquilla ou Giliquilla, non sei como dirían os árabes, nos di que existe Galicilla tamén. Galicilla, que di que é o extremo occidental da Galaequia. Entón vemos que xa desde o século X, polo menos, dentro do gran territorio da bella provincia de Galaequia hai un extremo occidental que ten certa unidade e certa personalidade, aí sí que probablemente de tipo étnico e desde logo de tipo xeográfico, que sería a Galicia actual. Outro autor, tamén andalusí do século XI, o define dunha maneira ainda máis exacta e nos saca de dúbidas. E nos di Giliquilla, que sería Galaequia, Giliquilla. E dentro dele nos di, está formada por todo isto. Dentro de Giliquilla está o país dos Asturis, o dos Purticalis, Castilia, e no occidente o dos Galalica.
que son os galegos, que é o que el di que é a Galicia propiamente dita, o sea que hai dúas Galicias, unha a Gran Galicia, ou a Galicia extensa, e outra a Galicia propiamente dita. Desde o século X está claro que non se confunden. Ollo, eso sí, comprende o norte de Portugal, ata o río Douro, todo ese norte portugués vai estar moi unido, porque aquí no século XII, Alzurí nos di a todos os que viven ao oeste, pero no oeste da Galicia, se les chama galegos, son os galalica. Na era compostelá, aínda se sigue denominando reis de Galicia, Afonso VI, rei de Galicia, Afonso VI, reguebat Castela e Legione e tota Galicia. Pero xa vai aparecendo tamén León por un lado, Castela se vai dividindo. A era compostelá, vou abreviar, para que se queren facer algunha pregunta, vou abreviar dicindo que na era compostelá, século XII, XIII, final do XI ata o XIII, a plena Edade Media, que tamén chamamos, ten lugar un fenómeno que é a desaparición da bella Galicia. Aí sí que se divide. Como se divide? Pois por unha parte, a mediados do século XII, 1157, a morte de Afonso VII, que foi coroado en Santiago, a morte de Afonso VII, nace o reino de Castela, independente, e ao longo dese mesmo século XII, ao sur do río Miño, vai nacer o reino de Portugal. E Galicia vai sendo esa Galicilla de que falaba Ibn Hayyan, iso sí, incluindo o Bierzo, durante moito tempo. Ainda fixémonos que no século XIII Ximénez de Rada di esa parte de Galicia que agora se chama Portugal. Estáse producindo a división, a independencia de Portugal, pero que aínda se di, eso era Galicia, pero agora chamase Portugal. E por fin, cando cheguemos ao final da Edade Media, a baixa Edade Media, pois xa claramente Galicia é a Galicia de hoxe, xa non inclúe, xa se sabe, por exemplo, a titulación de Fernando Fernando III, o Santo, se di, no seu selo do seu signo, se di que e fórmase un pareado, e é reis de Castela e Toledo, por unha parte, reis de Castela e Toledo, e de León e Galicia, ou de Galicia e León. Pero dentro do territorio galego xa se diferencia, por unha parte, o territorio leonés. Os límites non quedan moi marcados, porque tampouco hai institucións propias, entón non quedan marcados, verémoslo agora. Pero sí, efectivamente, vai aparecendo León con personalidade propia. Sabe que os leoneses non son galegos. E, además, aparece outro concepto, que é o concepto da Casa de Castela. De tal maneira que os reis, moitas veces, para abreviar, se vai chamar reis de Castela, aínda que nos títulos inclúen e van a englobar todos e cada un dos reinos de que son reis. Pero tamén a veces se abrevia desa maneira. Vemos o cuento do século XIV, reis e reinas que foren despois deles da Casa de Castela. En Galicia vaise considerar cabeza de Galicia, xa non León, sino Santiago, cabeza do dito reino de Galicia, se vai chamar no século XV. Pero ese límite oriental de Galicia vai estar no Bierzo. De tal maneira que son repetidos os testemunhos de peregrinos que van describindo o camiño que fan a Santiago e escollo un deses testemunhos que nos di Ponferrada, fin, en francés, fin de España, commencement de Galice. Ali empeza Galicia. Isto vai cambiar no final da Edade Media. Aínda no século XIV, Froissart, miren aí rapidamente, cales son as fórmulas que utilizan, din en España, en Galicia e en Portugal. Sabes aínda que Galicia é algo distinto de España. Por que? Porque do termo España se apropia Castela. Unha vez que os reis de Castela van incorporando reinos musulmáns, que eran os reinos verdadeiramente de España, do califato, unha vez que os van incorporando, eles pasan a ser reis de España. Pero en Europa sábese que Galicia era algo distinto. A finais do século XV, os documentos de Xoán de Gante, do duque de Lancaster, no seu rexistro, fálase dos Chevaliers d'Espagne, e sempre que se fala xente procedente de España, é xente procedente da coroa de Castela. Ás veces sexan de onde sexan, de Galicia, de Castela ou de onde sean. Porque, como di Froissart, Castile con Anton España.
ven sendo sinónimo. Castilla ven sendo sinónimo de España. E a última, e aquí rematei, o último cambio prodúcese a finais do século XV, como xa dixen, que despois da rebelión de dous sucesivos condes de Lemos, os condes de Lemos eran señores do Bierzo, despois das súas derrotas ante os reis católicos, a cidade de Ponferrada incorpórase á coroa e o resto do Bierzo, señoríos de Cabreira e Ribeira, que se chamaban, van a pasar os Pimentel, condes de Benavente, e entón, a partir de aí, o Bierzo xa deixa de considerarse. Por lo tanto, Galicia ten un percorrido completo do seu corónimo, atopamos hoxe, pero España non. En España vai seguir habendo unha confusión. Que é España? España é a península, pero políticamente Castela, e eu adianto unha atrevida hipótese, e é que eu creo, pero iso habría que facer un seguimento estadístico, creo que España vai ser o que nos entendemos hoxe por España, é dicir, a Península Ibérica quitando Portugal, por exemplo, probablemente a partir da restauración portuguesa do século XVII. Probablemente aí Portugal deixa de chamarse España, xa non é España, os reis de España son os reis da coroa de Castela, e probablemente a partir de aí se empece a identificar España xa non como a Península Ibérica, porque é curioso, bueno, curioso non, é o normal, que ao longo da Edade Media e gran parte da Edade Moderna os portugueses se siguen considerando en España, pero non políticamente, de maneira lógica, senón desde o punto de vista político. A partir do século XVII, Portugal é Portugal e xa non é España. Eu creo que o percorrido de España sería ese, moi longo, fora do noso espazo, e o de Galicia remataría na Edade Media. Moitas gracias. Ben, moitas grazas, Anselmo. Rematou no tempo estipulado. Ben, agora ábrese un turno de preguntas. Quen queira preguntar algo, non sei se hai micrófono sin fíos, non hai, non hai. Hai polos problemas. Bueno, a ver se quen pregunte que teña boa voz. E se non, ben, hasta aquí é pregunta. Hai alguén que queira preguntar? Sí, Ana. Moitas gracias. Bueno, dixen que tiña aquí este libro que me regalou unha leonesa amiga. Está ben, un libro, non sei se conoces o autor, Chao Prieto. Bueno, de difusión. É o que ten de novidade con respecto ás historias tradicionais é que, efectivamente, basease moito na documentación que acaba de facer un percorrido Anselmo. O sea, a Galicia, Astorga está na Galicia, no centro de Galicia, León tamén, etc., etc. Ten iso de positivo, incluso ten unha vena anticastelanista, porque é un libro leonesista,
pero ten as contradicións, non? O sea, ata o século XI, pois, a pesar de que recoñece que todos os documentos, os árabes chaman de liquilla, etc., pois sempre tira a rimasco a súa sardiña e acaba chamando o Reino de León, non? É o costume de sempre. Ben, tengo as partes positivas. Por exemplo, di aquí, en crónicas e documentos extranjeros, francos, andalusíes, vikingos, anglosajones, papales, al hablar de estos primeros monarcas, fala da Alta Idade Media, se designa su reino como Galicia de muy diversas maneras, rey de las Galecias o de las Galicias, rey de la Galicia o de Asturias o de Asturias y Galicia, Giliquilla, musulmanas, el reino de Santiago, Jacobuslan, etc. En raras ocasiones se denomina reino de Asturias, en singular, é así, pero... bueno, explica que é a división da época romana, justifica todo eso, non? E só unha vez di que lle chama reino galaico asturiano leonés, que con esta convención que tamén lle chamamos galaico-portugués, para levarnos ben co portugués o seu idioma medieval, pois podía valer, non? Pero incluso tamén fala de regnante en León, pero é difícil descabalgarse dese concepto de reis de León, do concepto do rei de León, e xa non digo nada. Bueno, el nega a existencia do reino de Asturias tamén, non? Xa digo, pois, ten o de positivo isto, pero aínda non dá o paso completo para recoñecer que ata, polo menos, o século XI ou XII, como dixeches ti, pois o reino en realidade era Galicia, e non se coñecía outro, non? Incluso di que unha cousa que despois el se contradí. A nadie se le ocurriría hablar, falando do reino de Asturias, do reino de Cangas ou do reino de Pravia ou de Oviedo. En cambio, pois pasa igual co antigo Alegio. A antigua tamén é o mesmo caso que León. De modo que, ben, pois é un libro interesante, bueno, dá os seus pasos, pero aínda non rompe totalmente porque a inercia do reino de Asturias e de León pois aínda segue, non? Bueno, intervín eu para a ver se hai alguén máis que interveña por aí. Alá atrás. Alá atrás, a ver. Non sei que... Sí. A min, home, fago, e o digo e recoñezo, pois, porque nos fai falta. Pero non me gusta os récords, non? Pero é así. É dicir, o reino suevo, e Idacio fala dos reis suevos, establecese sobre o ano 410 por un foedus, por un tratado ad inhabitandum, que os suevos establecense na Galaequia, no extremo occidental da Galaequia, e acaban rapidamente dominando toda a provincia da Galaequia e o norte da Lusitania, e establecen un reino. É o primeiro reino territorial. Reis, hai máis nesa época, pero son reis nómadas, no sentido que nós podemos entender un reino que é con un proceso de territorialización, é o primeiro que se establece no ano 410. Ata o ano 476, máis de medio século aínda, sigue existindo o Imperio Romano, sigue habendo emperador en Roma. E o único reino que existe no solar do Imperio Romano é o reino que os suevos fundan en Galicia, aínda que efectivamente Idacio se empeñe en que os suevos, se empeñe motivadamente en gran medida, en que Requiario, que o terceiro rei suevo, pois probablemente naceu en Galicia xa. Pertence probablemente á primeira xeración que chega, supoñamos, se di que a época, que a edade de plenitude política
dunha persoa estaría nos 40 anos, e non sei a que edade chegaría Requiario a ser rei, pero por aí andaría. E teñamos en conta dous elementos moi importantes no que é a síntese de comunidades que permite a formación dun auténtico reino ou dunha auténtica, vamos a chamar así, nacionalidade ou embrión de nacionalidade ou como se queira. Ando con moito cuidado porque se ten moito medo aos nomes. Requiario decide a conversión de todos os suevos, hai dúas conversións, esta é a primeira. En fin, decide a conversión de todos os suevos, el mesmo é católico, decide o abandono do arianismo e a conversión ao catolicismo, co cual deixa de haber diferencias entre galaico-romanos e suevos, por moito que a Idacio lle doa. Idacio é un conspirador. Claro, Idacio é un home da alta clase de terratenentes galaico-romanos e, además, está continuamente actuando, indo el mesmo de emisario ante as autoridades romanas, é lo que quere o restablecemento do imperio, inda que veñan os visigodos. Sufriu prisión, que non sei como castigaron tampouco, 3 meses de prisión e o soltaron os suevos, pero, en fin, é un home que está conspirando, non admite de ninguna maneira os suevos, pero é certo que con Requiario se produce a conversión ao catolicismo, e, sobre todo, hai outro detalle que non nos pode pasar de ninguna maneira desapercibido. Requiario emite moeda ao seu nome, e é o primeiro monarca xermánico que o fai. Eso era patrimonio exclusivo do Estado. Só o emperador podía emitir moeda e en todo o territorio do imperio todo se fai por orde do emperador. Pero a mediados do século V Requiario emite unha moeda da que por fortuna quedan varios exemplares en Portugal, en Alemania, en Francia, quedan varios exemplares nos que no anverso ainda está o busto do emperador de Honorio. Pero, na outra cara da moeda aparece a lenda Iusu Requiario Reges, por orden do rei Requiario. Isto non se dá en ningún outro lugar de Europa. Entón, con todas as precaucións que queramos tomar de que aínda non se produce efectivamente unha completa síntese que ainda se pode falar de suevos e de galaicos, certamente o reino que se establece en Galicia no século V é o primeiro reino que se establece en Europa. Occidental. Alguna pregunta máis? Pois entón damos por finalizada a conferencia de Anselmo e agradecemoslle pois que esta clarificadora conferencia. Gracias. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, a continuación vai actuar Sandra Beis Silva, graduada en Lingua Galega e Literatura pola Universidade de Santiago, máster universitario de Lingüística Aplicada. Entre os anos 2014 e 2017 traballa no Instituto da Lingua Galega, primeiro como persoal de apoio a investigación no proxecto de dicionarios e apelidos galegos e posteriormente no Corpus Gondomar. Actualmente traballa como docente de Lingua Galega e Literatura no IES da Illa da Arousa. E para abreviar, porque é un mal de tempo, xa presento tamén a Pilar Cajigao Vila, profesora titular de Historia América Compostela, coordinadora do Grupo de Investigación Istamérica da Universidade de Santiago. Entre os destacan a liña de investigación de movimentos migratorios e as relacións culturais entre España e América, nas que se contan numerosas publicacións. Profesora convidada en varias universidades, sobre todo latinoamericanas, e foi directora tamén do Arquivo de Investigación do Consello da Cultura Galega. Ben, Sandra Beis. Ben, bueno, bos días de novo, grazas á Academia por convidarme.
gracias en pequeniño por convidarme a falar xusto despois de Anselmo López Carreira, pero intentarei, non? Bueno, vou facer un repaso... Ai, perdón. Onde está? Grazas. Farei un repaso de como Santiago, o nome Santiago, e as súas variantes deixaron pegada na península. Poderíamos ampliar o campo de estudo a outras linguas de Europa, pero hai que acoutar porque o topónimo é moi produtivo, o nome tamén é moi produtivo e deixa moitas variantes. Entón, centrarémonos na onomástica peninsular, tanto na toponimia como na antroponimia. Faremos referencia aos nomes de pía e aos apelidos. Ainda que xa todos máis ou menos coñecemos un pouco a historia da cidade, creo que é importante e necesario facer referencia ao contexto, ainda que non me quería deter moito. A inventio, lenda ou historia, como queiramos chamarlle, nace no século IX co descubrimento dos supostos restos do apóstolo Santiago no que hoxe é Compostela, durante o reinado de Afonso II, que se di que xa foi un dos primeiros peregrinos a Santiago. De feito, a idea de que o corpo dun dos apóstolos estaba na península e que predicara por aquí é anterior, é do século VI ou do VII, cando se compón o Breviarium Apostolorum, que é o que di que foi o apóstolo que predicou nestas terras, e o que pretendían era defender sobre todo a orixe apostólica de algunhas comunidades cristianas de Occidente, e a teoría ainda vai gañando máis forza no século VIII, que é cando se empezan a consagrar igrexas no seu nome, antes incluso da inventio. Os motivos son varios, van dende a necesidade de supervivencia dos reinos cristiáns contra os musulmáns ata a loita de poder que había entre a nobreza laica e a nobreza eclesiástica. É que como non é un PDF, abreo no navegador, non... Ai, F11. Non. É que non está instalado o programa PDF. Intentei, non? Pero... Sigo, perdón. Os motivos son varios, as loitas contra os musulmáns, a loita entre a nobreza laica e a nobreza eclesiástica, e o caso de Corredor da Lenda, temos o nacemento dunha cidade e de outras moitas ao largo do Camiño de Santiago, poboadas sobre todo por francos, e en Santiago o camiño convértese nunha vía de entrada, pero tamén sae dos seus confins ao longo da historia. Ata o século XIII o camiño vai tendo moitísima popularidade, especialmente no XII. No XI xa se documenta o primeiro peregrino inglés, incluso. Pero a partir do XIII entra en decadencia, as peregrinacións corrompense un pouco, incluso hai peregrinos que se cree que peregrinaron varias veces a cambio dunha remuneración económica, buscando sempre os favores do santo. E chega unha segunda recuperación no barroco, tamén unha recuperación da cidade, que é a que nos dá a fachada actual da catedral. E xa se facemos unha elipse temporal máis grande, nos situamos no século XX, para que cando se aproxima o que é hoxe o Camiño de Santiago as peregrinacións. No 1962 xa se declara o camiño como patrimonio histórico-artístico e no 93 impulso económico da administración e declaración do camiño como patrimonio da humanidade, só no seu tramo peninsular. De feito, segundo a Oficina do Peregrino, cada ano hai récords de visitas e iso influe moitísimo na onomástica na península, pero tamén fora. Por suposto, entre todo este barullo, temos a creación da Orde de Santiago no século XII, que vai ser tamén a culpable de moitos dos topónimos cos que nos atopamos na península.
Se nos centramos na historia do nome, Santiago é unha creación onomástica propia, nace da aglutinación entre o adxetivo San e a forma Jacobus. Orixinouse do berro bélico empregado durante a Reconquista. A invocación a Santiago usábase na Reconquista, pero tamén contra os partidarios do adopcionismo, entre os que estaba o obispo de Toledo. A forma Jacobo é unha latinización da grega, Jacobos, que a súa vez ven do grego, Jacob. Aquí a etimoloxía, a orixe xa un poquinho máis controvertida. Jacob era o nome que levaba o fillo de Isaac e Rebeca. E hai quen asocia o nome a un significado que pode ser calcañar, porque dice que naceu agarrado ao calcañar do seu irmán xemelgo, e tamén hai quen o asocia a unha orixe non vou ler o étimo, pero que podría significar algo así como protexer ou Deus protexe. Na toponimia fixouse como co adxetivo San diante e difundiuse. O máis é habitual que aparezca na toponimia moitos topónimos que levan o adxetivo anteposto, é máis raro que se difunda tan amplamente como nome de pía. Como topónimo, é un adxe topónimo, o nome dun santo, documentase xa na Idade Media. Primeiro usábase para referenciar o lugar no que se atopan os restos do apóstolo, pero xa no século X empeza a empregarse como topónimo propio. Temos aí, puxemos algúns exemplos recollidos nos documentos do século IX e X, onde xa se empeza a facer referencia á cidade co topónimo de Santo Jacobo ou Santo Jacobi Compostela. O uso dos adxetopónimos non é exclusivo de Galicia, é ampliamente usado en Europa, xa se usaba no século VI na Galia, como xa fai referencia a isto Pil. O uso de Santiago para nomear iglesias é anterior, é do século VIII. A primeira é Santi Jacobi de Cerceda, se non me equivoco, ou Santiago de Meilán tamén. Xusto é ese o século VIII, cando se profundiza na idea de que un dos apóstolos estivo pola Península Ibérica, sobre todo no noreste peninsular. Xa se vimos cara a Galicia, en canto ao uso do topónimo, é o titular de 283 parroquias, pero non podemos confundir titular con topónimo. De feito, o nomenclato recollose entre paréntesis porque non é un topónimo propiamente dito. Como topónimo aparece 11 dando nome a parroquias e 12 dando nome a aldeas. Non é tan frecuente como poderíamos chegar a pensar. E aquí están, puxemos algunhas referencias anteriores a Inventio. Na microtoponimia tamén é máis habitual, pero sí que é certo que o atopamos tamén en lugares que teñen igrexas consagradas ao apóstolo. Na Península Ibérica. Na Península Ibérica son un pouquiño menos, son 17 municipios os que levan o nome de Santiago. Poderíamos ampliar o cómputo. O Instituto Xeográfico Nacional danos ata 45 topónimos, pero tamén fai referencia a entidades menores de poboación, non necesariamente municipios, senón urbanizacións, prazas, e moitos son de imposición moderna, entonces non nos contabilizamos como orixinarios do Camiño de Santiago ou da advocación ou do culto ao apóstolo. Bueno, non se ve moi ben, pero poño no mapa os lugares nos que atopamos o nome Santiago é sempre nun composto nomástico, nunca aparece só, e aparece en Ávila, en Badajoz, Cáceres, Cidade Real, Salamanca, Santa Cruz de Tenerife, Toledo, e vémolos no mapa. Bueno, xa me perdoades porque puxen Santiago máis cerca de Lugo que de Santiago, pero xa supoño que nos facemos unha idea. Para velo no mapa, facémonos un poquinho máis a idea das motivacións de por que se chama Santiago, e que as principais vías de peregrinación entran polo Cantábrico desde os Pirineos, e o topónimo Santiago témolo na franxa sur, e na franxa suroccidental. Por que? No século XII creouse a Orde de Santiago, e a Orde de Santiago foron entregados os territorios que se iban conquistando os musulmáns.
coincide, foronlles entregados os territorios da Meseta Sur e os territorios que facían fronteira co reino nazarí de Granada, que eran os máis conflictivos. Esta orde tiña un carácter bélico, pero tamén un carácter colonizador, e vémolo na toponimia. Marquei en verde, aquí en Zamora, Sallago. Para Sallago é o nome dunha comarca e de outros 9 municipios que están dentro desa comarca. Pil non dubida demasiado e contemplo como unha variante de Santiago, pero Menéndez Pidal fala de que pode ser un topónimo de orixe prelatino porque ten un sufixo ago, que sonorizarían ago. Aparece documentado como Saliago, pero no século XII e no XIII. Entón, non me atrevo a concluir nada, non sei se alguén se podería atrever a que tivese unha posible orixe no nome que estudamos. É certo que ese territorio tamén estivo en mans da Orde de Santiago. E puxen en amarelo San Leonardo de Yagüe, que está en Soria, e puxen en amarelo porque Yagüe ten a mesma orixe que Santiago, que Yago neste caso, pero o topónimo original é San Leonardo. Foi nos anos 50 do século XX que se lle puxo Yagüe debido ao apelido dun general franquista que morreu neses anos. E agora están amparándose na memoria histórica en loitas para retiralo, pero a xustiza de momento está lle denegando, que persiste. Non parou nel porque non é un topónimo en posición contemporánea, non ten moito sentido. En azul están os San Jaume. Hai 4 só. Badía Margarit di que había unha profunda culto a Santiago na zona do Levante, pero como topónimo maior só aparece esas 4 veces, e como topónimo menor non moitas máis, só unha en Baleares. Si que é certo que a densidade é moito máis alta que no conxunto, non? Fala incluso de que había un camiño catalán a Santiago que pararía en Zaragoza, que se incorporou moi tarde aos reinos cristiáns. Gustaríame engadir, aínda que non é topónimo maior, as formas en euskera, porque son moi interesantes, porque non levan o adxetivo san, senón que levan o done. E temos done Yacue Videa e done Yacueco Videa, están en Navarra. O que podemos ver aquí é os restos dunha toponimia que seguramente foi moi fructífera, pero que quedou sepultada cando o camiño entrou en decadencia a partir do XIII. Done Yacueco Videa e done Yacue Videa. Videa e camiño. E xa pasamos a Portugal. Temos un só concello que leve o nome de Santiago, Santiago do Cacén, que está en Setúbal, tamén ao sur, igual que moitos dos outros topónimos do resto da península. Pero sí que hai 17 freguesías que levan o nome de Santiago, 2 ca falsa segmentación Sautiago. Parando aquí, xa se botamos un ollo á antroponimia, vemos que o nome foi moi fructífero. Temos dun antigo Jacob, temos desde Santiago ata Xaime, Jaume, Iago, Xacobe, Iagoba, Xacob, Yacue, un montón de variantes gráficas, Tiago, que siguen aumentando esas variantes gráficas. De feito, atopamos algunha con Y incluso, en lugar de con I latino, e todas as formas en castelán tamén habería que engadir a iso. Podemos ter 3 orixes, que é a forma latina original, a forma do latín tardío, e despois xa as evolucións posteriores a raíz do nome Santiago. Temos de Jacobus a forma Santiago, xerada na Idade Media, como xa vimos en relación ao topónimo, e da variante latina que leva a acentuación grave, a acentuación paroxítona, temos Xacobe e Xacobo, e tamén incluso se podería falar dunha forma feminina Xacoba. Xacome sobreviviu ata hoxe só como apelido, pero si se documenta o seu uso como nome de pía, e o apelido na deturpación, por suposto, Jacome. Que é dunha posible evolución de Giacomo parella a outras linguas europeas como o francés ou o italiano, que teñen Giacomo. Na Idade Media, dende o século XII, úsase como nome, con diferentes grafías, Jacobus,
como nome de pía. Se pasamos a Santiago, Santiago sigue sendo un dos nomes máis postos, era sobre todo na década dos 60 e dos 70, pero ahora a tendencia é negativa, parece que hai unha certa preferencia polas formas máis curtas que entraron nos anos 80 ca renovación do corpus onomástico, e temos Iago e Yago con Y, na grafía en castelán. Entón, parece que estas formas están desplazando a original Santiago. Unha distribución en Galicia concéntrase sobre todo na franxa máis occidental, aínda que seguramente se deba tamén a que está moito máis poboada. Os datos están tirados do Instituto Galego de Estadística. Formas que se originaron como nome de persoa pero que desapareceron, que só se conservan como apelido, son Xácome e Iago en castelán. Témolas como nome de pía no século XIII, no caso de Afonso Reimundo don Xácome, Dominus Petrus Alfonsi e don Iague, obispo de Coria, que tamén se usou o Iague para referirse á cidade de Santiago en moitos textos de Afonso X. A forma en euskera. En euskera tiñamos formas en feminino e formas en masculino. Tiñamos en feminino Iagobe e Iacoba, en masculino Jacob, Jacque, Jacobe e Iagoba. As formas en feminino desapareceron e as formas en masculino prácticamente tamén quedaron desplazadas pola forma Santiago, que se fixo moi popular. E recuperouse nos anos 60, agora parece que volve a ver, pero está prácticamente desaparecida. Hai 28 portadores do nome actualmente. É algo máis frecuente Iagoba, pero redúcese ao territorio de fala éuskara. A que ten moitísima popularidade, sobre todo na zona de Cataluña e as Illas Baleares, é a forma Jaume, ainda que tamén está entrando un pouquiño en decadencia. Foi unha forma moi usada nos anos 60, nos anos 70, que se usou... E aquí voume meter un pouco nunha teoría un pouquiño máis costumista, é que se antes os santos eran os que influenciaban a hora de poñer un nome, hoxe son os futbolistas. Temos a forma Tiago con H intercalada, unha variante de Tiago, que é unha forma moi difundida en Portugal, non a máis, que ten un T inicial resultado dunha falsa segmentación, pasa con outros nomes, con Telmo, por exemplo. Esta forma non existía antes dos anos 2000. Pero no ano 2008, non me gusta moito o fútbol, pero no ano 2008 un xogador de orixe brasileiro debutou no Barça e xogou ata 2013, de feito creo que xogou na selección española. E tamén xogou nalgúns equipos de Pontevedra, creo que no Nigrán. E o nome Tiago con H intercalada pasa, teño aquí os datos e non quero dicilos mal, pasa de 200 nacidos nos anos 2000 a 7.000 nos anos 10, que, curiosamente, cando este xogador estaba no Barça. É unha teoría un poquinho máis prosaica que se ven de orixe do santo, pero ahora temos outras vías de entrada dos nomes. Moi difundido en Cataluña e moi difundido tamén en Galicia, curiosamente, onde xogou. No caso de Portugal, é bastante difícil acceder aos datos de Portugal, non nos publican con moita frecuencia, van facendo publicacións esporádicas e hai que acceder a eles de forma indirecta. A última publicación que teñen é do 2017, que foi cando se reformou a lei para ampliar o corpus onomástico. En Portugal teñen un corpus onomástico moi pechado e moi restrictivo. Teñen que ser nomes exclusivamente portugueses ou, senón, adaptarse á grafía portuguesa se os nacidos eran fillos de estranxeiros. Pero no ano 2017 abriuse a man e decidiron publicar os nomes de todos os nacidos en Portugal. Con que nos atopamos? Pois que Santiago no 2017 é o nome máis posto. De 16 portadores nos anos 2000 temos 1914. E a isto ainda habería que sumarlle as formas Tiago, Tiago con H, Iago,
e moitas outras. É dicir, mentre en Galicia a tendencia é negativa a favor do nome curto, en Portugal pasa o contrario, a tendencia é positiva en contra do nome que é máis curto. En Portugal teñen certa inclinación ou preferencia polos nomes patrimoniais e, desde logo, Santiago cumple todas as características e todas as prescripcións. Dende que abriron a man no 2017, a partir de agora os estudos da onomástica portuguesa van ser moi interesantes porque seguramente se renove moito o corpus. Non quería rematar sen facer referencia á forma Diego. Moitísimas obras de divulgación e tamén na literatura dice que é unha evolución da forma Santiago cunha sonorización do T intervocálico que tras perder o adxetivo san. É certo que non hai unha teoría definitiva sobre a orixe deste nome, hai quen o asocia a unha feminización da forma didaqué, do grego didaqué doutrina, pero parécenos difícil atribuirlle contabilizado como unha variante de Santiago, basicamente porque xa é un nome moi frecuente na Idade Media, xa aparece antes da inventio do apóstolo Santiago, aparece como Didacus, como Dídaco, e parecenos complicado creer que poida vir de Santiago. Xa como apelido, a forma Santiago sería un apelido de toponímico, é un dos apelidos máis frecuentes en Galicia, e concéntrase na franxa occidental, na costa atlántica. Obviamente o núcleo irradiador do apelido sería a cidade de Santiago. E na península, donde máis frecuente é nas provincias máis ao sur de Andalucía, Málaga, Granada, Jaén. Outra variante é Xácome, neste caso xa non sería unha orixe toponímica, sería máis ben unha orixe, un apelido, un apelido de orixe patronímica, sen sufixo, porque se documenta antes como nome que como apelido. Hoxe só temos na forma deturpada en castelán e concéntrase en Lalín e na zona de Ourense. É algo semellante ao que lle pasa a Llagüe, que é a evolución en castelán, parella a Llagüe, que se inicialmente se usaba como nome, agora só se conserva como apelido. Pero sí que é certo que esta forma ten variantes co sufixo patronímico ez. Temos Llagüez, que ten unha distribución moi similar ao apelido Llagüe, e temos Llagües, que está sobre todo concentrado en Murcia, non trouxen o mapa. Incluso temos unha variante con prefixo o Llagüe. No caso da forma en catalán é moi frecuente como nome, pero moi pouco frecuente como apelido, está concentrado nas provincias catalás. Tamén aparece a forma con santo, San Jaume. É moitísimo máis frecuente a variante Jaime. As formas en éuscaro sí que son moi reducidas, desapareceron por completo, e aparece Llacue, pero coa grafía castelá con C, desaparece o apelido coa grafía con K. Temos tamén o apelido Llago, con Y, pero distribúese sobre todo na zona do Levante, Cataluña, Valencia e as Illas Baleares. Entón, o Camiño de Santiago como tal, o que é o trazado que todos coñecemos e que todos visualizamos polo Cantábrico, non deu lugar á toponimia. De feito, todas as cidades que naceron alrededor do Camiño de Santiago non levan o nome de Santiago ningunha delas, pero sí que é certo que o nome se difundiu por un culto ao apóstol, por ese culto que nace xa no século VI ou no século VII, para xustificar a presencia dun dos apóstolos na Europa continental. Ata aquí poderíamos ampliar o campo de estudo moitísimo. Santiago é un dos nomes máis postos en moitos países de Europa, por exemplo, en Suiza. En Francia, na Idade Media, foi o nome máis frecuente. De feito, as loitas campesiñas chamábase Jaquerías porque era o nome máis frecuente entre os campesiños franceses.
Desde logo é un nome moi productivo. Ata aquí. Sí, supoño que desde aquí escoítase perfectamente. Bueno, moi bons días. Como non podía ser do outro modo, primeiro é que quixera agradecer ás organizadoras das xornadas, Luz Méndez e Ana Boullón, e máis a Real Academia Galega, pois o feito de querer que hoxe compartise esta sesión con todos vostedes, non? De antemán vou pedir tamén disculpas porque como a miña presentación pois ten moitos nomes, moitas datas, etc., pois o mellor fago un abuso da lectura do texto, o cual, por certo, non é o que adoito a facer habitualmente, pero co ánimo de non confundirme neste mundo de Santiagos que a parte que a mí me toca que proliferaron por las terras do continente americano. Claro, despois da excelente presentación de Sandra, que é filóloga e que, por tanto, ten os mimbios, como moitos dos que estades aquí, pois para poder perseguir pois como se va expandendo un topónimo e que versións vai tomando a medida que pasa o tempo, eu teño que dicir que eu son historiadora, o sea que non falo desde outro punto de vista que entendo que tamén é complementario á cuestión que aquí nos ocupa, non? Tamén quero advertir que a abordaxe deste tema evidentemente non é orixinal miña, máis quixera, senón que ten un referente inexcusable de que en moita medida é deudor de unha magnífica obra que acompañou a exposición conmemorativa Santiago e América alá por 1993, precisamente con motivo do primeiro Xacobeo, antes facíase ese matiz do ano xubilar por parte eclesiástica e do ano Xacobeo por parte civil, por decirlo así, organizado pola Xunta de Galicia, non? Claro, ali fixérase xa unha recopilación de fontes extraordinaria para entrar neste tema dos Santiagos de América que a mí me sirve indudablemente de base de partida, non? Pola miña banda, ademais dunha manía persoal, levo moitas décadas viaxando a América e recorrendo moitos países e vou fotografiando como tola todos os Santiagos que vou vendo en capeliñas, en catedrais, etc. Así que como unha especie de manía persecutoria dos distintos Santiagos que me vou topando e, por outro lado, pois un traballo preliminar xa fora incluído no tomo da gran enciclopedia galega da gran historia de Galicia, publicada en 2007, titulada Galicia e o mundo colonial americano, donde desenvolvín unha versión preliminar deste traballo. E entón decíamos que non era novidade para ninguén que existan en América moitísimas lugares xeográficos que aluden directa ou indirectamente a Santiago. Asemade, foi harto frecuente que durante o período colonial o nome do apóstolo patrocinase a fundación de numerosas cidades, vilas, aldeas, das que hoxe, por fortuna, contamos con unha nómina extraordinaria
cada vez máis completa gracias aos traballos desenvolvidos polo colega da Universidade de Vigo, Gonzalo Méndez, que ten unha base de datos amplísima, baseada en fontes primarias e secundarias, que, como dice él, aínda non está totalmente completa, porque cando un cree que os ten todos, pois faltan todavía, aparecen aínda máis Santiagos na extensidade do territorio americano. Tamén aparecen nesa base de datos de Gonzalo as versións en outras linguas, como acababa de comentar para o caso peninsular Sandra, é dicir, os Saint-Jacques, os Santo Tiago tamén, precisamente, que eu aquí non vou considerar, non? Polo que respecta ás poboacións, ademais de numerosos accidentes xeográficos, a contribución de Santiago á toponimia americana, que a súa vez deu lugar a unha variedade de xentilicios extraordinaria, tema que a mí tamén me parece de interés, prodúcese desde os primeiros momentos, desde os momentos das primeiras viaxes colombinas, non? Foi precisamente entón no mundo antillano onde apareceron os primeiros topónimos relacionados directa ou indirectamente con Santiago. E digo indirectamente porque deixo aquí fora unha fundación sobre un antigo poblado taíno na illa da Española, que foi a primeira en ser colonizada, chamada Azúa, que se lle puso inmediatamente o apelido de Compostela, non? Azúa de Compostela, pero voume referir aos que directamente levan o nome de Santiago. Tamén na Española, como saben, composta hoxe pola República Dominicana e Haití, foi onde xurdeu o primeiro enclave americano que levou o nome de Santiago e que mudou varias veces de lugar. Inicialmente era un forte fundado polo mismísimo Cristóbal Colón en 1495, o mismo ano o que lle puxo o nome de Santiago, o mismo ano que o almirante recorría as costas da illa de Jamaica, a que bautizaba tamén co nome inicial de Illa de Santiago, e donde anos máis tarde fundaríase a vila de Santiago de la Vega, que aínda existe na actual Jamaica. Pero, referíndonos á fundación da República Dominicana, aquela primeira fortaleza que creara Colón, situada nun outeiro á beira do río Yaque do Norte, na costa norte da illa, foi crecendo en poboación por mor do abandono da que fora a primeira vila realmente creada polos casteláns en América, a vila da Isabela. A Isabela esmoreceu, moita xente trasladouse ao Forte Santiago ao punto de que poucos anos máis tarde, en 1504, ese forte foi trasladado cara ao interior das ribeiras do río Jacagua, mantendo o seu nome de Santiago para estar nun lugar próximo aos lavaderos de oro, que era o que realmente íbase buscando pola illa da Española. 5 décadas máis tarde, despois de ser destruída por un terremoto, esta Santiago que pasara do norte ao centro foi conducida ou foi trasladada de novo ao Val do Cibao, na rexión ourífera, precisamente da illa da Española, e que é o que hoxe coñecemos e visitamos, aqueles que foron á República Dominicana, coñecerán como Santiago de los Caballeros. O segundo Santiago de América, que leva inicialmente tamén ese mismo nome de los Caballeros, foi instituído na rexión do Oriente cubano á altura de 1514, seguindo as instruccións que o fillo de Cristóbal Colón, gobernador na illa da Española, lle dera ao gobernador Velázquez da illa de Cuba.
de quen era, digamos, que era o seu subalterno, non? Bueno, deulle esta orden de que fundara unha vila co nome de Santiago, sabedor de que o rei Fernando, a quen Diego Colón debíalle moitos favores por razóns que aquí non vamos a entrar, basicamente porque conseguira, a pesar de a ruptura dos monopolios colombinos, conseguira ser nomeado gobernador da Española, entón que fundara Velázquez en Cuba un enclave que levara o título do santo preferido do rei católico, que era precisamente Santiago, porque o rei pertencía á súa orden. É o que hoxe coñecemos como Santiago de Cuba, que foi durante bastante tempo, durante a primeira mitade, basicamente, do século XVII, do século XVI, foi a cidade por excelencia da illa cubana, ata que, pasado xa a segunda mitade do século, a Habana toma o protagonismo capitalino desa zona. Co paso ao continente, as illas do Caribe, que foran as primeiras en ser explotadas, donde se fixeran os primeiros experimentos de explotación colonial e que serviran tamén como plataforma de salto ás áreas continentales, todo fórxase no Caribe e daí vaise en todas direccións. Tamén o nome de Santiago comeza a proliferar en todas as direccións polo conxunto continental americano, que é moito decir, non? En dirección norte, cara a México, en dirección oeste, cara a Centroamérica, en dirección sur, cara a toda a masa subcontinental que forma parte dese continente duplo ou triplo. O topónimo Santiago foi estendéndose ao compás da conquista e, ademais, non só como unha repetición sistemática de enclaves xeográficos, sino cargado de toda unha ideoloxía da que espero ter tempo para expoñer algo un pouco máis adiante. Pero sigamos polo momento con os principales, porque é imposible mencionalos todos, non? Os principais Santiagos que se foron expandendo pola xeografía americana. En México acadou unha extraordinaria profusión. Moitos destes Santiagos mexicanos son pequenísimos municipios que se atopan repartidos polos actuais estados de México. Para que teñan unha idea, só no de Oaxaca existen máis de 50 que levan este nome, acompañado, en moitos casos, doutro nome indíxena, porque era frecuente, moi frecuente, que nas fundacións de novas cidades se conservara a parte o nome orixinal daquele enclave que persistira antes. Noutros estados mexicanos, por exemplo, cabe destacar Santiago de Mantepec, Santiago de Acuciplán, Santiago de Tamandapío en Michoacán, Santiago Excluinta en Nayarit, Santiago Mituatlán en Puebla, e un larguísimo etcétera, pois que sería casi imposible de ser enumerado. Ademais, non de todos eles temos noticia histórica, non sabemos de todos eles cando foron fundados e que razóns impulsaron a súa fundación e, ademais, a darlle precisamente ese nome. Pero dos que temos noticia, dos que existen datos, que ás veces son datos aillados, incluso datos contradictorios, semella que un dos primeiros de todos eles foi precisamente Santiago Colima, fundado en 1522 e refundado 30 anos máis tarde.
Pero non é o máis emblemático precisamente dos Santiagos mexicanos. O meu xuizo, o máis emblemático dos Santiagos mexicanos é xusto o que se chama Santiago de Compostela, en denominación idéntica e que ademais fora a primeira capital do territorio denominado Nueva Galicia. Como non podía ser do outro xeito, se había un territorio que se chamaba Nueva Galicia, o cual era moi frecuente reproducir nomenclatura da xeografía peninsular, porque Nueva Galicia non se parece nada a Galicia, quero decir, na paisaxe, etc. Pero, bueno, tocoulle Nueva Galicia e, polo tanto, tiña que ter unha capitalidade que se chamara Santiago de Compostela. Hoxe, esa cidade chamase Compostela a secas, foi así o nome que lle quedou despois da súa segunda refundación, porque era tamén frecuentísimo isto da primeira fundación, a segunda fundación, porque a veces non eran quen de elexir unha paraxe axeitada que tivera auga, que tivera recursos, etc. E trasladábanse, porque total, que eran as fundacións? As fundacións eran chegar un pendón, unha cruz, unhas chozas, e logo, pois, ver se o territorio era útil e trasladarse, senón, a outro lugar. Entonces, a partir de esa segunda fundación, en 1540, Santiago de Compostela abandóase, que é a actual cidade de Tepic, no estado de Nayarit, e trasládase de lugar e chamándose solamente Compostela. Foi importantísima como capital de Nueva Galicia, sede episcopal, sede de audiencia, tribunal de audiencia, que é o principal tribunal de xusticia, hasta que este foi trasladado definitivamente a Guadalajara, perdendo, polo tanto, Compostela a importancia que tivera con anterioridade. E tamén de destacar Santiago de Querétaro, unha cidade espectacular e, ademais, fundamental na historia mexicana do século XIX, que fora fundada en 1531 baixo a advocación do apóstolo por unha suposta aparición producida xusto un 25 de xullo na loita contra os indios otomís. Esta cuestión das aparicións deixo para un pouquiño máis adiante para tocala no seu conxunto, non en cada caso. Si seguimos nun percorrido cara ao sur, na área de América Central, despois da fundación primeira en 1524 de Santiago de los Caballeros de León, na actual Nicaragua, o que hoxe é a cidade de León, chegoulle o turno a un asentamento homónimo en territorio guatemalteco, que hoxe é a preciosísima e incomparable, para min, unha das cidades máis bonitas de toda América, que é a cidade de Antigua, a que hoxe é coñecida como Antigua, que ademais tivo tamén 3 traslados, nacera precisamente como Santiago de los Caballeros de Guatemala e fora fundada por Pedro de Alvarado sobre unha antigua poboación maya como asento da súa gobernación e, ademais, como recolle o agostiño galego Felipe de la Gándara e Ulloa, les pareció un buen sitio para fundar una ciudad y, reconociendo las obligaciones que tenían con el apóstol Santiago, aguardaron justo al día de su fiesta, un 25 de julio, para fundar la ciudad, poniéndose bajo la advocación del santo patrón. De la Gándara baseábase na crónica do seu paisano
Fray Antonio de Remesal, ambos eran de Allariz, quen, a súa vez, partía, Remesal, da información recollida no libro do Cabildo de Guatemala, no libro do o primeiro libro do Cabildo de Guatemala, e recollía non só esta primeira fundación de Santiago de los Caballeros de Guatemala do ano 24, senón tamén a realizada despois no ano 27 no lugar que aínda non sería o definitivamente estable, non? Dádevos de conta de que falamos dunha zona volcánica, hoxe en día estamos ben informados do que pode acontecer con unha explosión dun volcán polas lamentables noticias de La Palma, pero, bueno, os volcáns da área ísmica centroamericana non perdoaron en ningún caso a ningunha das poboacións que estaban fora, non? O caso é que neste trafego dos tres Santiagos, das tres veces que se fundara Santiago dos Caballeros de Guatemala, interviron explosións volcánicas, interviron visiones sobrenaturais que as huestes conquistadoras decían ter en determinado momento, non ten dúbida que para levantar a propia moral e pola forza que tiña o mito en ese momento, e desde Centroamérica, que no seu momento operaría tamén, como antes o fixeran as Antillas, como plataforma de expansión conquistadora, pois seguiuse estendendo cara ao sur a conquista e acompanada sempre do apóstol e do nome de Santiago. Non podo pararme en todos os lugares, pero, bueno, seguindo unha orde cronolóxica, máis que ás veces que xeográfica, no territorio do Ecuador, tras a fundación en 1534 de Santiago de Quito, que non hai que confundir ca actual Quito, capital do Ecuador, que realmente é San Francisco de Quito, pero que Santiago foi o seu antecedente inmediato, seguiron outras derivadas da iniciativa de Sebastián de Belalcázar, que foi un dos conquistadores que máis territorio do que foi logo denominado o Reino de Nueva Granada percorreu, non? Santiago de Guayaquil, Santiago en Ecuador tamén, Santiago de Cali no actual territorio de Colombia, no que era entonces a gobernación de Popayán, que fora fundada tamén un 25 de xullo de 1536. Os seus poboadores a día de hoxe chámanse caleños. En realidade xa non se fala apenas de Santiago de Cali, senón de Cali, a secas, en este caso o topónimo, perdón, o xentilicio deviene de ese apelido de ese Santiago colombiano, ao que seguiron outros, Santiago de Chocontá, Santiago das Atalayas, Santiago de las Armas dos Caballeros, expandidos por todos os departamentos da actual Colombia. En Chile, posiblemente o Santiago máis coñecido, non? O nome de Santiago del Nuevo Extremo foi o utilizado por Pedro de Valdivia para bautizar a súa fundación realizada en febreiro do ano 1541, na beira do río Mapocho, non? Non só porque así o prometera ao gobernador Almagro cando saliu do Cusco, que lle dixo a primeira vila que funde eina de dedicar a Santiago, senón porque foi posiblemente en Santiago no momento fundador do que hoxe a capital chilena, donde tivo lugar unha das aparicións máis estelares do apóstolo, sobre as que volveremos máis adiante. O xentilicio deste Santiago del Nuevo Extremo é santiaguino. Xa tiñamos santiagueros, santiagueños, por suposto santiagueses, e aquí aparece a versión de os santiaguinos. Hai
as crónicas de Chile contemporáneas do momento ou levemente posteriores da fundación de Chile, falan de que, bueno, tiña o texto inteiro, pero por abrevialo, falan de que unha vez que vencen aos indios os españois, que xusto relata ese mismo momento agora a escritora Isabel Allende no seu libro Inés del alma mía, non? Recolle precisamente esta propia crónica. Bueno, unha vez que vencen aos indios, mandan traer algúns deles que eran presos. E pregúntanlle, estou glosando a crónica, e pregúntanlle, pero como é posible que nós que somos tan poucos e vós que sodes tantísimos perderades, si ibades gañando? E os indios quedanse mirando a quenes lle fixeran semellante pregunta e relata con moito humor a crónica, con unha sonrisa así un pouco sardónica, dicen, non, pero é que nos retirámonos da batalla, porque parece que os indios retiráranse casi que voluntariamente, porque aparece un home moi superior a vós, lle din aos conquistadores, aos soldados, sino moi superior a vós, montado nun cabalo blanco, e nos fixo tanto dano a súa visión polo sol que irradiaba desde a espada que tiña na man, que tivemos que marchar. Inmediatamente os casteláns reunironse, e quen sería ese? E concluíron todos que, sin dúbida, era o señor Santiago o que aparecera no seu socorro, e de aí que a cidade non se poidera chamar de outro xeito. En Chile houbo e hai outro Santiago, Santiago de Castro, por exemplo, na illa de Chiloé, desde Chile volve a repetirse o mismo esquema expansivo da conquista, márchase cara a interior remontando os Andes e caese no norte, no que é hoxe o norte da Argentina, para ir cara ao Atlántico e xuntarse aí con outras expediciones que viñan polo mar no Atlántico. Entón, ábrese un mundo novo, un mundo diferente, donde sigue avanzando o nome de Santiago. Santiago del Estero, en Tucumán, Argentina. Os seus habitantes son chamados santiagueños, unha versión diferente das que falábamos hasta ahora, non? E incluso, cando se funda por segunda vez Buenos Aires, en 1580, este ordea unha fundación dun novo Santiago, que hoxe está en Brasil, pero que pertencía entonces á zona de esa fronteira que nunca se trazou do Tratado de Tordesillas, que definía que territorios eran de Castilla e cales eran de Portugal, que se chama Santiago de Jerez. Saltando cara ao norte, nesta apretada viaxe pola xeografía americana, en Venezuela, despois da fundación de Santiago de los Caballeros de Mérida, que termina perdendo ese nome, que é a actual Mérida de Venezuela, Diego de Losada funda a cidade de Santiago de León de Caracas, donde mezclanse tres nomes diferentes. Segundo o historiador venezolano Bártola, o nome de Santiago debíase precisamente á orde, pois como xa comentamos, non, de Caballeros de Santiago, creada por Ramiro I, pero a cual Diego de Losada, fundador, pertenecía, non? Pero como a súa villa, a súa lugar de orixe estaba en León, era nado en Río Negro, pois de aí que lle puxera Santiago de León, facendo unha homenaxe a súa terra natal, e de Caracas, porque eran os indios Caracas os que habitaban aquela zona. Salvador de Madariaga
nun estudio, creo que está precisamente na biografía que fai de Bolívar, que abunda sobre certas diferentes cousas referidas a Venezuela, con certa retranca di que, sin embargo, Losada, despois de toda esta explicación que acabo de dar, o que tamén houbo foi algo de homenaxe particular, non? Porque, bueno, el chamábase Diego, que non deixa de ser unha versión, decíase no momento que era unha versión variante, non? De Santiago, as filólogas están atentas a correxirme, pero que se homenaxeara a sí mesmo precisamente poñendo este nome á nova capital do que sería logo a Capitanía General de Venezuela. Non hai tempo para falar dos Santiagos de Perú, dos Santiagos de Bolivia, dos Santiagos de Paraguai, donde sí podemos mencionar que tamén lle deu o nome ás emblemáticas misións xesuíticas, a unha das principais, que chamouse precisamente Misión de Santiago, como outras de outras ordes religiosas que se expanderon por América. Sempre había o nome de Santiago, aparecía recurrentemente, cando menos ata o século XVIII. Donde xa prácticamente non se fundan ciudades máis alá de, o proceso fundacional foi anterior, máis alá de Montevideo, por exemplo, que sí que é unha fundación de 1725 e que tamén leva o nome de Forte de San Felipe e Santiago, pero non é Santiago Cebedeo, sino outro Santiago. Por que a expansión deste topónimo? Porque máis alá de que en moitas ocasións lle puxeran o nome porque xusto chegaran ali o día 25 de xullo. Demasiados 25 de xullos. Ás veces, como víamos na crónica que leín brevemente antes, esperaron un día máis para que coincidira co 25 de xullo. Bueno, foi lóxico que Santiago cruzara o Atlántico, non? O papel xogado por el na reconquista peninsular que xusto tocaba a seu fin no momento da partida de Colón e que quedara acuñada tras a batalla de Clavijo, non? Tuvo unha prolongación facilísima no Novo Mundo, non? A parte da conciencia aínda que tiñan os expedicionarios e conquistadores de forxa claramente medieval, todavía como lectores de libros precisamente dos Amadises, etcétera, que todavía eran, hai un estudio interesantísimo que se chama precisamente Los libros del conquistador, que lían, que habían aquelas cabezas, non? Para actuar de determinado xeito, non? Santiago, digo, cruza como un elemento máis de representación de poder invasor, ademais, claramente apoiado pola Igrexa, participando das loitas dos conquistadores, sempre do mesmo lado, do lado precisamente dos conquistadores, coa connotación religiosa que eso ten, pero tamén como xustificación da ocupación pola vía da forza. O señor Santiago está de noso lado, é un elemento, digamos, de legitimación religiosa cara de un acto que non o é, que é un acto mero de conquista. E facía o todo e non escatimaba demais esforzo para eles. Adxudicaba victorias, sempre para o mesmo bando. Convertía a crueldade en unha especie de bendición, non? Sinalaba os lugares onde había que asentarse, sinalaba os lugares onde había que edificar
templos aos fundadores ou revelaba en outras ocasións presaxios de acontecimientos que haberían de ser importantes para os españois. A súa representación típica, que é a que eu vou fotografiando sempre que viaxo a calquera destes lugares, era a de o Santiago Matamouros no cabalo blanco, brandindo a espada, e cando hai un Santiago peregrino por aí, eu poñome moi contenta, non? Pero teño moi poucas, moitas menos representacións que das do outro Santiago, non? A arte escultórica está repleta de representacións da etapa colonial, quero dicir, de representacións de esta imaxe de Santiago, igual que a literatura de época, as famosas crónicas, relatan sistemáticamente as súas aparicións milagreiras ou feitos sobrenaturais que imprimían solemnidade ás xestas conquistadoras, que tamén hai que admitir, como xa o fixo en un excelente estudio Cárdenas Guerrero, se corresponden con unha época impregnada de maravillosismo, onde todo o que era inexplicable era traducido ao terreo do milagreiro. Evidentemente era inexplicable como un puñado de homes europeos eran capaces de vencer tamaños grupos de indígenas. Bueno, hai elementos, evidentemente, non vou a dar aquí unha lección de factores que favoreceron a conquista, pero hai elementos que permiten entendelo. Un deles era a utilización da pólvora. É dicir, por eso, identificaban os indios rapidamente a Santiago con o Deus do trono. Eran o grito de Santiago ia por ellos, inmediatamente sonaba a pólvora e que eles se identificaban co trono e co respeto que tiñan as comunidades indígenas a todo o que tivera que ver cos elementos da natureza, era ás veces un elemento de dispersión que, sumado a outros que non vou aquí a detallar, pois facía que perderan ese combate, non? Hai miles de pasaxes que relatan, tanto por parte indígena como por parte dos cronistas, que aparecíase Santiago no momento do fragor da batalla. E Vicente Riva Palacio, historiador epítome da historiografía liberal do século XIX, en unha obra monumental que se chama México a través de los siglos, resume perfectamente as interpretacións de aqueles contemporáneos das supostas aparicións con certo humor, non? Cando di Gomara, un dos cronistas, dice que el que se apareció era Santiago. Cortés no prefería que fuese San Pedro. Cortés sempre decía que más contemporizador, Bernal Díaz del Castillo hace la reflexión de que podían ser ambos, Santiago y San Pedro, y que quizá él, como pecador que era, al único que vio fue a Francisco de Morla subido a su caballo. É dicir, que ao final era unha interpretación que Bernal Díaz, que era, gracias a quen temos unha magnífica crónica da conquista de México, pero que era un soldado que iba cas tropas de Cortés, con ollos máis humanos, o único que vía era os conquistadores reales, non? Mentras que os líderes das huestes pois adornaban a cuestión ca aparición do apóstolo. Podería seguir lendo, pero non quero abusar do tempo, na versión escrita, o mellor pois pode entenderse mellor, pois todos os textos onde aparece este tipo de aparición que repítese, non? Santiago, ademais, facía doblete, tan pronto estaba no Perú
como na mesma data estaba en Colombia sometendo os indios teques, como estaba en México ou en calquera outro lugar. O santo e o seu nome foron perdendo importancia a medida que avanzaron os séculos coloniais e, desde logo, o perderon a partir da independencia cando se empezou a venerar en América a santos máis criollos, non máis netamente americanos. No entanto, e solamente para terminar, o nome de Santiago recuperará en América o lugar que en Galicia nunca perdera, sobre todo a partir de a chegada da inmigración galega aos diferentes territorios americanos xa desde fin do século XVIII. Serán as confrarías religiosas primeiro e as mutualistas que se creen despois as que volverán a dar en América o nome de Santiago, pois a importancia, aínda que en outro sentido, que tivera inicialmente. Pero, indudablemente, esa xa é outra historia. Moitas gracias. Seguimos. Mari Carmen Liñares, coa comunicación a microtoponimia do camiño, experiencia didáctica do CEIP Agro do Muiño de Ames, é a que vai facer a seguinte comunicación. É mestra de primaria, diplomada en Magisterio coa especialidade de Lingua Castelá e Inglesa, licenciada en Pedagogía coa especialidade de Educación Especial. Desde o ano 91 exerce como mestra e é directora do CEIP de Nebra Portosón do 2004-2012 e tamén do CEIP Agro do Muiño de Ames desde o curso 2017 ata a actualidade. É coordinadora do equipo de dinamización da lingua galega ao longo de varios anos. Coordinadora de equipo de actividades complementarias, titora de profesorado en prácticas dos anos académicos e tamén titora de prácticas escolares da Universidade de Santiago. Pois a súa conferencia, esta acabo de decir, a microtoponimia do camiño, experiencia didáctica do CEIP Agro do Muiño de Ames. Gracias pola presentación. Gracias tamén por invitarme por estar aquí. Claro, acabades de ver que pasan por aquí filólogos, historiadores, catedráticos, etc. Eu son unha mestra de primaria simplemente. Eu teño o traballo máis bonito do mundo, pero que non son especialista nesto. O mérito que podo ter aquí é levar todo isto á práctica das aulas. Entón, o que vedes na pantalla é o meu cole. Nós, os directores e os profes, sempre falamos do meu, sabes? Entón, ese é o meu cole, Agro do Muiño, que está en Ames, cerca de Bertamiráns, a parroquia de Ortoño. Está encadrado aí neso que vedes aí. Todos estes son chalés, este é o centro, por aí está. Poño porque tamén despois estudiamos un pouco porque se chama o noso cole Agro do Muiño, tamén o explicamos aos nenos, entón, por iso parto de aí. Antes de comenzar o da toponimia en sí, vos un pouco explicar de onde parte a idea de eu facer todo isto cos nenos, Sabedes que polo Concello de Ames pasan agora 3 camiños, hasta o ano pasado eran 2, Pasa o camiño de Santiago Fisterra-Muxía, pasa o camiño portugués, e desde o ano pasado, desde o 15 de decembro de 2020, está recoñecido un terceiro camiño que é o camiño da Ría Muros-Noia. Entón, nós desde a biblioteca sempre facemos un proxecto anual. Este ano iba a ser sobre o camiño, o ano pasado iba a ser sobre o camiño Fisterra-Muxía. Entón, con esa idea me dirixín ao Concello para pedirlle se tiñan libros, folletos e cousas así para levar para as aulas.
Entón, nese momento, pois, nunha conversación informal co concelleiro de Turismo, pois díxome que estaban traballando nun novo camiño, que era este, o camiño da Ría Muros-Noia, desde hai uns anos, entón, se me interesaba, pois, traballar sobre ele, vale? Entón, como no centro sempre participamos, ou nestes últimos anos participamos, nos plan proxecto da Consellería, un deles era mirando polo camiño, entón dixe, bueno, pois entón vou plantexar facer eu isto co meu alumnado, o do camiño da Ría Muros-Noia, entón, bueno, pois vou ver como podo plantexalo e tal, non? Ademais, ese camiño pasa pois a menos dun quilómetro do noso colexio, do Ceipagos do Muiño. Entón, era unha oportunidade xenial para poder levar a cabo pois un traballo bueno, pois interesante cos nenos, non? Entón, efectivamente, presentei o proxecto, entón, aceptaron no plan proxecta, entón, antes de chegar ao tema da toponimia, explico-vos un pouco porque antes traballamos o patrimonio artístico e natural, porque precisamente era unha forma que despois entenderan mellor o tema da toponimia. Vale, entón, primeiro empezamos traballando o patrimonio artístico e natural solo no tramo do camiño que pasa por Ames, do camiño da Ría Muros-Noia. Entra por Brión, vale, e discurre preto do noso colexio, entón, estudiamos ese tramo. En ese tramo está concentrado moito patrimonio artístico e natural e, por suposto, moitos términos da toponimia. Vale, entón, nós só nos centramos neso. Por que? Co meu alumnado de cuarto de primaria. Vale, este levámoslo a cabo todo o curso pasado, desde o mes de outubro hasta prácticamente xuño, vale? Entón, é alumnado do cuarto de primaria. Vos pensade que isto todo está feito e dirixido para alumnado do cuarto de primaria, de acordo? Eu daba clase non dos grupos, pero fixen cos 3 grupos que había. Outra cousa engadida do ano pasado son os protocolos, vale? Entón, inicialmente, que claro, a mí gustaba moito traballar por equipos, por grupos, non se pudo facer. Entón, esa parte de investigación no terreno, digamos, que eu tiña pensado levalos, non se fixo, vale? Fixose despois no segundo trimestre, pero xa facendo o camiño, pero non ir investigar cada parte que lle tocou a cada un. Entón, aí sí que as familias sí que colaboraron moito, tuveron que ir cos seus nenos a eses lugares determinados para estudiar a parte que lle tocou, que vos explico ahora un pouco como foi, vale? Bueno, o proxecto titulámolo Día a día facemos o camiño da ría, vale? Entón, primeiro, claro, é que xa sabedes que en primaria, bueno, na parte educativa, está todo relacionado. É dicir, eu, por exemplo, dou un texto periodístico, explico as partes pois un texto periodístico, como se traballa un texto periodístico, e logo despois poño en práctica cousas, non? Entón, primeiro había que investigar na hemeroteca de por que se foi, como se chegou á conclusión de que este era un camiño de Santiago, o camiño da Ría Muros-Noia, vale? Entón, investigamos na hemeroteca, teño que decirvos que en cuarto nós temos un ordenador para cada neno, vale, na aula, porque tiñamos os antigos avalares, entón, eso tamén nos permite mergullarnos moito aí na web e tal, non? Entón, tivemos investigando como os concellos que están implicados, 9 concellos do camiño da Ría Muros-Noia, como chegaron pois a ese estudo de que ese camiño existía, vale? Entón, formouse os amigos do camiño, que inicialmente eran os poucos concellos, pero logo despois acabaron sendo os 9, entón foron aparecendo diferentes noticias que non imos entrar agora, pero que cos nenos eu estuve vendo como se vai articulando todo isto, vale? Entón, logo despois foi, de inestimable axuda os expertos que traballaron na investigación nese camiño, vale? Como vedes aí, foi Mario César Vila, foi un arqueólogo que tamén veu facer actividades con nós, Marcial Rodríguez, que é o arquitecto que tamén traballou no camiño, non estivo urbanista, que é o outro terceiro experto, logo, por suposto, para o experto en toponimia, Xosé Ramón López Bellón, que está aquí e que lle dou moitísimas gracias, e que o seu libro foi o meu libro de cabeceira durante moito tempo, sabía hasta incluso párrafos de memoria, e que, claro, eu fixen un pouco este tema da toponimia
porque foi unha presentación deste libro no Concello de Ames, vale? Entón, aí, pois, xurdiu unha idea de dicir, eu teño que levar isto ás aulas de alguna forma, vale? O traballo está feito, porque eu non podo facer isto, que non son experta, pero si o podo trasladar a aulas de forma didáctica e tal, non? Entón, iso foi o que fixen, e partín prácticamente deste libro. A ver, traballamos con algunha cousiña máis, pero prácticamente o libro da toponimia de Ames de Xosé Ramón López Boullón, que tamén está aquí, que non contaba que estivera aquí. Entón, se me equivoco en algo, me corrija usted. Vale, entón, bueno, pois nada, bueno, ao final nos fixemos despois a ruta, claro, cos nenos toda, fixémoslo en 2 tramos, primeiro fixemos o tramo correspondente desde o Concello de Brión hasta preto do noso centro, hasta o Santo, e logo desde onde quedamos hasta Santiago xa, vale? Entón, claro, sair no periódico, que é unha cousa que lle gusta moito aos nenos, eso de sair no periódico, vale? Entón, bueno, vale, esta é a introducción. Bueno, incluso cando fixemos o camiño, diseñamos unhas camisetas para ir todos iguales, vale? É un diseño noso do centro, que o diseñaron os nenos, vamos, quero decir, o tema das camisetas. Logo levámonos a que nos imprimiran aí, sí que coa colaboración do Concello, vale? Que foi o que nos pagou o tema das camisetas tamén. Vale, entón, nada, este é o que vos decía, a hemeroteca, onde vai aparecendo pois todo o percorrido que fixeron todos os concellos, vale, para chegar a que se fora declarado ano pasado, en decembro, como outra ruta xacobea, pois, que é unha ruta marítima, unha variante do camiño inglés. Atracaban os barcos nos portos de Noia, nos portos de Muros, nos Seixo e máis no Son, vale? E desde aí, no Breixo, no, sí, pois, bueno, desde aí viñan peregrinando a Santiago, vale? Eso tamén estudiamos un pouco a historia de por que os investigadores chegaron a esa conclusión de que era un camiño xacobeo, vale? Que tampouco imos entrar neso, pero que tamén estivemos traballando un pouco eso, vale? Claro, tivemos que investigar o trazado do camiño do río Muros-Noia hasta chegar desde o inicio hasta Santiago. Este é un mapa antigo, vale, pero nós estivemos traballando, lóxicamente, no Google Maps, vale, que é unha cousa que lle encanta aos nenos de traballar no Google Maps, entón fomos vendo todo o trazado. Donde nos centramos máis, lóxicamente, despois no paso por Ames, vale, pero sí que vimos o trazado desde onde sale ata agora. Este é un pouco deillo a eles para comparar como era un mapa antigo, vale, de 1762, onde xa viña o trazado, vale, ata agora na actualidade, vale. Entón, empezamos estudiando o patrimonio natural e o patrimonio artístico dese tramo do camiño, vale? Entón, do patrimonio natural traballamos as carballeiras, porque logo temos topónimos, por exemplo, Carballido, que salen daí, vale? Traballamos o río Sar, porque é o río que pasa por Bertamiráns, tiñamos que estudialo, e logo a beira do río Sar están as Brañas de Devesa, que están pretiño do noso colexio, vale? E todo está relacionado moito ca auga, vale? Porque hai moitos topónimos efectivamente relacionados ca auga precisamente polo enclave tamén donde están, vale? E logo tamén, bueno, falamos un pouco da Rede Natura 2000, porque o río Sar pertenece á Rede Natura 2000, e estivemos, bueno, pois, tamén comentando eso. Ben, entón, bueno, estes son diferentes. Fomos ca técnica do Concello, Patricia, vale, que nos explicou todo o que é unha braña, vale, o que é unha devesa, bueno, pois, toda esa parte que tamén nos interesaba para o tema da toponimia. Estes son traballos dos nenos, vale, despois hai máis aí para traballar, para enseñar. Aquí siguen estando, eso. Fixadevos que están, levamos os 3 grupos, pero están por grupos burbulla, vale? Traballamos sempre no grupo burbulla, como no protocolo se decía que se podían facer actividades ao aire libre, pois nos aproveitamos a circunstancia e fixemos, efectivamente, moitas actividades ao aire libre, porque fomos investigar, pois, moitos destas partes, non? Ben, bueno, eso, son traballos dos nenos, desto da Carballeira, vale? Ainda está na Carballeira. Sempre, bueno, sempre mezclamos un pouco o aspecto lúdico, didáctico e tal, non?
E logo, eso, patrimonio artístico, vale? No patrimonio artístico, pois eso, hai, por exemplo, petos de ánimas, así, pois, moi curiosos, ademais, vale? Temos tamén o peto de ánimas de Maguxe, ou, por exemplo, o Lapido, o camiño pasa pola parte de arriba de Lapido. A min interesábame estudiar esta aldea porque ten concentrados os lavaderos, muiños, unha capela, un cruceiro, vale? Os lavadoiros, unha ponte, incluso o lavadoiro ten o lavadoiro antigo de sempre, de lavar a man as mulleres no río, e o lavadoiro máis moderno, vale? Son as capelas, siguen sendo traballos dos nenos, podían facelos a man, podían facelos con ordenador, como quixeran, vale? Teño por aí os traballos deles. Pombais tamén temos, bueno, que o patrimonio artístico de Ames é impresionante, non só collemos, xa digo, ese cacho do camiño, vale? Pero despois, outras veces estudiamos, por exemplo, os pazos todos que tamén hai. Aí temos o cruceiro da Cantalarrana, aí temos outro topónimo, pois eso, moi curioso para eles, a capela da Mercé, co cruceiro. E, bueno, xa digo, estas son todas as visitas que fomos facendo cos nenos, vale? Aí está no lavadoiro. A ver, un pouco, tamén, eu teño un pouco a obsesión de que os nenos deben coñecer o lugar onde viven, vale? Eu penso que se coñecen o lugar onde viven que pon unha posta en valor, o sea, que é a forma de poñer en posta en valor todo eso, vale? E, ademais, tamén é unha forma de crear unha identidade propia e de pertenza a un sitio, a un lugar. Entón, pois sempre me preocupa, nos sitios onde estou, onde fundando clase, pois que coñezan o seu entorno, vale? Daí, pois tamén a preocupación esta de facer este tipo de cousas, vale? Aí temos a casa onde viviu Rosalía tamén, que a temos pretiño do cole, vale? A casa da Tarroeira, que tamén hai o traballo feito dos nenos, onde nació o Seminario de Estudos Galegos tamén, que ten a placa na entrada do muro. Agora non ten nada que ver con Rosalía, pero sí, aí foi onde viviu Rosalía. Vale, entón, eso, para facer estudo de campo, fomos con expertos, neste caso era Mario César Vila, o arqueólogo, que nos levou a ver, por exemplo, o castelo da Rochaforte, vale, xa pretiño de Santiago, onde lle explicou aos nenos, bueno, pois as guerras que había, onde vivía o arcebispo e todo eso, vale, que, bueno, pois encantados, vedes que siguen estando por grupos burbulla, aí, porque esa, bueno, foi unha sesión. Fomos ver os petróglifos, en Ames hai moitos petróglifos, vale, este concretamente é o de Monte Castelo, pero hai varios. E logo fomos ver as Torres de Altamira tamén, que, inda que pertencen ao Concello de Brión, pois tamén están moi ligados, claro, a todo o territorio de Ames tamén, vale? Que aí despois xa era outra historia que é importante, bueno, moi bonita, a verdad? Entón, fomos ver esas tres cousas con Mario César, vale? E logo despois tamén veu o arquitecto Marcial Rodríguez, que tamén colaborou nesta investigación do Camiño da Ría Muros-Noia, que fixemos con el tamén o primeiro tramo do camiño, desde o límite con Brión hasta pretiño do noso centro. Iso foi o primeiro traxecto que fixemos, vale? Entón, aí xa íbamos vendo pois parte do patrimonio, porque previamente a cada neno douselle unha parte do patrimonio que tiñan que investigar, vale? Entón, pois, un tocoulle un cruceiro, outro tocoulle unha capela, outro tocoulle, pois, un lavadoiro, e logo, despois, os propios nenos tiñan que facer de guías turísticos, vale? Según íbamos pasando por esas zonas, vale? Daqueles, o que explicaban ao resto dos compañeiros, pensada que había 3 clases, co cual había 3 nenos que fixeron, pois, por exemplo, o estudo do cruceiro de Cantalarrana, que é este. Entón, os 3 nenos eran os encargados de explicarlle ao resto da clase pois que era aquelo, bueno, pois todo o que estudiaran no seu momento. Previamente xa os puxeran na clase, vale? Eu traballo moito o tema oral, vale, para que se expresen en galego, sobre todo, porque o problema, a dificultade gorda que temos é o galego. Non sei se viches tamén o estudio último que se fixo, vale, sobre o estudio galego en Ames. O primeiro estudio que se fixo foi exclusivamente do noso centro, no curso 17-18, vale, xa saliu uns datos preocupantes e ora, pois, moito peor, ou, bueno, moito peor, nesa mesma liña, vale. Entón, eu practico con eles moito tema oral, entón, previamente xa os puxeron na clase, despois aquí tiñan que xa expoñelo para todos, vale.
Eso foron facendo, repito, de guía turísticos. Este é Marcial, primeiro explicándolle un pouco aos nenos antes de salir, tamén poñéndolle imaxes moi interesantes do que era, por exemplo, Bertamiráns, pois a finais dos 60, principios dos 70, que eran moi poucas casas, todo eran, claro, hortas, leiras e todo iso, ata a actualidade, con edificios de 3 plantas, que, por exemplo, hai unha parte do camiño que xa non se pode facer porque está ocupada con edificacións. Entón, explicou iso para que sean conscientes do que como pode ir sufrindo os cambios un sitio. Logo, para facer o camiño de Santiago, tanto o primeiro tramo como o segundo tuvemos que contar con protección civil, porque hai partes do camiño que non teñen beirarrúas nin nada, entón era perigoso para os nenos. Entón, chamamos ao Concello, o Concello fixo o despliegue todo de protección civil nas 2 veces que fomos. A verdade é que foi unha axuda inestimable, porque, claro, supuxo moitísima máis seguridade. Foron bastantes persoas con 2 coches marcándonos o camiño e, fomos moito máis seguros nese sentido. Ben, chegamos a Santiago, que era o produto final, era chegar a Santiago, que, ainda que vos parezca mentira, moitos nenos non tiveron nunca na catedral, ou se non viran a catedral, ainda que vos parezca mentira, e logo moito menos por dentro, que agora que está moi bonita, moi todo limpo e tal, claro, o altar maior brilla moitísimo, en todos, canto ouro hai aquí, sabes que lle chama moita atención ese tipo de cousas, e claro, eso que non sei, parece un pouco hasta preocupante, nenos que viven a poucos kilómetros que nunca viran a catedral de verdade, ali, Entón, efectivamente, iso foi o tramo final, iso despois recollido tamén na páxina do Concello, que foran a Santiago e tal. Entón, cando xa tiñamos todo estudiado, o patrimonio artístico, cultural e todo eso, foi cando entramos na toponimia, entón, agora vou poñer outra cousiña, que é onde teño aí o da toponimia. A ver onde temos, un PDF. Entón, volvo a repetir que para o traballo da toponimia eu partindo o libro de Xosé Ramón Boullón, para explicarlle isto aos nenos. Entón, vou poñer un pelín máis, non me colle aí. Entón, o primeiro, lóxicamente, que tivemos que enseñarlle foi o mapa de Ames, para que coñeceran o mapa de Ames e despois se souberan tamén identificar dentro do mapa de Galicia, o que é o Concello todo de Ames. Quedoulle moi fácil porque eu dixenlle que tiña como a cabeza dun can, que era parecido á cabeza dun can, entón despois xa localizaban rapidamente no mapa de Galicia. Logo, tuvemos que marcar, lóxicamente, por onde íamos, porque cal era o noso traxecto que íbamos, porque, aínda que o Concello ten 11 parroquias, este tramo só entran 3 parroquias, entrarían a unhas aldeas de Bugallido, moitas de Ortoño, e dividido tamén entra algunha. Entón, primeiro, claro, enseñeille cales eran as parroquias aos nenos, que, claro, xa digo, non teñen moita idea desto, e logo fomos outra vez no Google Maps marcando desde a salida de Brión, que é o noso concello limítrofe, hasta cruzar hacia Santiago, antes de entrar en Santiago, todos os puntos de todas as aldeas, digamos, que íbamos pasar, e esa foi a toponimia que despois traballamos. Cada un, igual que fixemos no patrimonio artístico e cultural, cada un tocoulle nunha desas aldeas, unha parte desa microtoponimia, que despois tamén tiñan que expoñer na clase. Entón, o primeiro paso que foi explicar aos nenos claro que é toponimia, que é un topónimo, que é o nomenclator de Galicia, vocabulario básico para poder desenvolvernos. E realmente despois é sorprendente todo o que aprendan. E logo terminoloxía como, claro, que é un fitotopónimo, que é un corónimo, antropónimo, antropotopónimo, un zootopónimo, etc. O sea, ese vocabulario básico sobre a toponimia que les tiñan que despois manexar. Claro, unha das cousas primeiras que fixemos foi Ames, é dicir, que significa Ames, e sobre todo o xentilicio, porque
agora xa non, pero antes, hai anos, chamabanlle os de Ames amienses, vale? Amienses son os do barrio de Amio de Santiago, non son os de Ames, non? Entón, foi o primeiro que temos que aprender, pois o xentilicio, tanto de Ames como da Maía, porque estamos no Val da Maía, vale? Entón, bueno, pois onde procede Ames, fomos un pouco de máis a menos, vale? Pois o Val da Maía, Ames, que significa Bertamiráns e Milladoiro, que son as poblacións máis importantes do concello de Ames, vale? Entón, tamén investigamos sobre eso. E logo, despois, a nosa parroquia, o noso colexio, a Verdomuiño, está na parroquia de Ortoño, vale? Bertamiráns, ainda que se pense que a parroquia non é verdade, é unha aldea de Ortoño, vale? Entón, eso que era Ortoño, ten un outro diminutivo Ortoñiño, que ten outro lugar, vale? E logo eso temos xa fitotopónimos como Biduído, Bugallido, vale? Logo despois eles tamén nos resultou curioso porque algúns dos seus apelidos coinciden con algúns dos lugares destes. Entón tamén chamou moita atención que dicía, anda, mira, o meu apelido pois significa isto, outro, sabes? Tamén nos resultou pois moi curioso realmente o tema da toponimia, bueno, pois para traballar ten un potencial didáctico tremendísimo desde moitas áreas, porque, claro, eu fixeno enfocado desde a lingua galega, pero que tamén participou a profe de Educación Física co tema de facer o camiño, participou, lóxicamente, naturais, sociais, matemáticas, ve que ese é algo multidisciplinar, lóxicamente, é un proxecto multidisciplinar. Entón, ten un potencial didáctico tremendísimo, vale, todo isto da toponimia. Logo, o zootopónimo Cantalarrana, que, claro, o que máis gracia lle fixo dos nenos, vale? E logo xa, pois, por exemplo, da Condomiña, que despois xa podían entender perfectamente que está pertiño do cole, condominio, ven de condominio, vale? Que significa un territorio compartido por un ou varios señores, e, claro, temos ali o das Torres de Altamira, o da familia Moscoso, que está relacionado con iso, por exemplo, vale? Entón, xa podían entender moito mellor porque previamente xa fixemos todo outro percorrido natural e patrimonial artístico, vale? Despois, bueno, claro, lugares, claro, moitos referidos á parte eclesiástica, vale? O santo, as capelas, a igrexa os cruceiros, todo eso, vale? Logo referidos aos patronímicos, vale? Tamén bueno, nome de persoas, tamén. Temos un lugar que se chama Instrumento, que eu cando vim para Ames, pois chamou moita atención este nome, ora xa sei por que é, vale? Eu son de Lapido, vale, está claro tamén de onde ven Lapido, claro, moitos é iso pola xeografía, por onde están emplazados, polo terreno, todo eso, vale, que, bueno, que lóxicamente que eles non sabían nada desto, que ahora sí que controlamos de onde poden vir todos estes nomes, vale, Mourigado, pois Outeiro, bueno, que son veñen de sitios diferentes, a igrexa, outro que se chama Moniña, que ven dun nome, vale, Framil Framán, tamén, veñen de nomes, e logo, toda a parte relacionado co da auga, vale, do río Sar, as Brañas, incluído o noso colexio, que está situada nun sitio moi húmedo, por iso o patio sempre está moi mollado, é de erva, moitas veces non podemos sair afora porque se encharca, entón ora xa o entenderon. O propio nome de Agro do Muiño, vale, efectivamente era o agro, vale, onde se sementaba, é o muiño porque ainda sigue existindo ahora mesmo, hai muiños, entón está todo relacionado, que entón, pois eso, que a nós ao mellor nos parecen evidentes, pero que eles, claro, que lle chaman a atención, vale. Aí temos Carballido, por iso o tema das carballeiras, vale, entón, así, resumido, pois foi un pouco todo eso. O traballo que se fixe ao longo dun curso multidisciplinar, xa digo, ainda que o tema o levei eu, pero sí que colaboraron os demais profesores, e xa digo que ten un potencial tremendo o tema este de traballar, pois, a toponimia, porque estás traballando, pois, claro, pois, a nivel de flora, a nivel de fauna, a tema de xeografía, pois todo eso, vale. E nada máis, aquí remata a miña experiencia en Agro do Muiño relacionada con este tema, vale. Seguramente me quedan moitas cousas por contar, pero, bueno, entendo que estamos un pouco fora da hora,
E nada, eso, gracias por escoitarme. Agora é a quenda de Xano Cebreiro, que pode pasar aquí. Está aí. Que tamén coincide que é un traballo percorrido didáctico polo Cabildo Portugués en Ames, e despois, ao final, virás ti tamén para someterte ás preguntas que fagan os asistentes. Xano Cebreiro, xa vou adiantando a presentación, é profesor de Lingua Galega e Literatura no IES do Milladoiro. Hola. Estivo un ano de asesor no Servizo de Formación do Profesorado e, sobre todo, iniciou a aposta polo intercambio na rede e pola innovación en materia de lingua. Partillou experiencias didácticas en diversos encontros, xornadas de lingua e literatura, e na bitácora digital Remexer na Lingua, de 2007 a 2014. Tamén foi docente de cursos e obradoiros de formación do profesorado sobre o emprego didáctico das TIC, como internet, como recurso da área lingua galega, tamén proxectos con contidos educativos online, etc. A súa memoria de licenciatura foi sobre o poeta Afonso Pesegueiro, e tamén é coautor do Dicionario en Literatura Galega de Galaxia. Ben, pois a súa comunicación é Imos por Ames, un percorrido didáctico polo camiño portugués en Ames. Ten a palabra. Moi bo día. Grazas pola presentación e polo convite. Eu vou empezar tamén cunha captatio benevolentiae, aínda que, ou, sobre todo, porque a miña experiencia ao lado desta vistosidade que acabamos de contemplar do CEIP Agro do Muiño é unha experiencia enclaustrada, realmente. Entón, teño claro que non son o máis adecuado para falar neste foro destes proxectos, pero, efectivamente, como se comentou na presentación, estou aquí porque milito na cultura da partilla, fronte ao medo e ao receo a hora de compartir o que facemos nas aulas. De feito, as propostas de traballo, os materiais, realmente, están en aberto mesmo dentro do que é a aula virtual da Consellería, que deseu pechada, o inicio de cada curso recíclanse, vanse abrindo pouco a pouco, pero mantéñense en aberto para que se poidan reutilizar. Digo que non son o máis axeitado para este foro por tres razóns. A primeira, porque sempre tiven reticencias para converter a toponimia no centro dos proxectos. Si traballara lóxicamente con este contido, mesmo facendo producións, queixas, reclamacións ante os termos, os topónimos castelanizados, ese tipo de cousas, pero nunca, ata hai 2 anos, me decidira a participar en proxectos que poñen o foco directamente na toponimia. Por que? Fundamentalmente porque non sabía como superar as asociacións que creo que se poden producir en determinados contextos urbanos, fundamentalmente, que son redutoras para a lingua. Porque hai elementos de seu positivos, moi positivos, a tradición, a historia, o rural, a xente maior, que iramos que non, se non se enfocan ben, poden chegar a, diante dos prexuizos que manteñen aínda as alumnas e os alumnos, poden chegar a producir, pois iso, simplificacións, e a reforzar os estereotipos. En segundo lugar, veredes que na miña intervención vou facer fincapé, vou poñer o foco nas cuestións didácticas.
non no que sería a investigación, a pescuda ou tamén pode ser a acción, non? A intervención. E iso, en principio, o que se esperaría, non? Neste foro. E a maiores, aínda, pois esta é unha experiencia interrupta, porque o que sería a produción última realmente non se produciu. No ano da pandemia, no 19-20, de inicio, o confinamento rompeu xustamente cara ao final da secuencia didáctica, rompeu o labor que estábamos facendo. E no curso anterior, increíblemente, non conseguimos o permiso para sair co alumnado, para facer as rutas que tiñamos planeadas, non? Entón, por iso digo que é unha experiencia enclaustrada, non? Ben, vou empregar un PDF, porque realmente son moi poucas páxinas, son 8, teñen ligazóns, e desta maneira creo que é máis fácil de manexar e máis útil así, vale? Desta maneira, pois pasamos as páxinas simplemente baixando. Primeiro punto, proxectos de centro. O que posibilitou a miña experiencia neste ámbito foron 2 proxectos consecutivos, como se ve, dos 2 cursos pasados, que teñen moitos elementos en común. No noso centro non só nos reciclamos, senón que reciclamos tamén os proxectos, non? Realmente porque hai bastante mobilidade de profesorado, e iso, pois, supón que haxa de algún xeito que reactualizar o que se fai aí, non? Por certo, eu non levei iniciativa en ningún caso nestes proxectos de centro. A eles podes engadir un terceiro, que é o que está en letra máis pequena, do Milladoiro a Seidón, que se desenvolveu hai 4 anos, e que, se ben non se abriu a toponimia, sí que enfocou os cambios no territorio, ademais de a experiencia, e as entidades primixenias da zona, Seidón, a Madalena, e nunca mellor dito de enfocar, porque se organizou dentro do programa Cinema en Curso e deu lugar a un vídeo que é público en Vimeo, bastante interesante, e a dirección correu a cargo do Departamento de Artes Plásticas. Ben, os outros 2 sí que intentan poñer en valor e difundir a toponimia. O primeiro deles, Imos por Ames, que é o que dá título á secuencia de lingua que eu desenvolvín, e a esta intervención, pois o primeiro deles foi unha aposta polo achegamento interdisciplinar ao territorio a partir dos nomes dos lugares e arrincou asociado á decisión realmente do Concello de Ames de potenciar non a toponimia no ensino. Xustamente, a impulsadora foi Valentina Formoso, Tina, que intervira como relatora nas xornadas que en setembro do 19 organizara o Concello. Tina e Milagros Dieguez conseguiron aglutinar profesorado de diferentes materias, fundamentalmente de lingua galega, xeografía, historia e matemáticas, e para nós o traballo colaborativo permitiu recompilar e adaptar unha gran diversidade de materiais, dende mapas de distintas épocas ata as vistas aéreas do voo americano de 1956. Tamén foi o profesorado, neste caso, quen organizou previamente a información máis complexa, porque está dirixido ao alumnado de primeiro da ESO e era necesario facelo así, non? Información sobre as orixes, o significado, a presenza dos topónimos, etc. A respecto da distribución das zonas, intentamos tocar os 2 camiños daquela para nós existentes. Entón, en primeiro da ESO, traballamos o camiño portugués, en segundo e en terceiro, o camiño a Fisterra. Da man do profesor de música, Manuel Maseda, puxose en marcha no curso seguinte, dentro dun plan proxecta, o son da oralidade, o noso patrimonio. Lígase
Nel, a oralidade, a toponimia e o patrimonio dos petróglifos como enerxía transformadora, non? Querelle dar ese valor. Entón, a interacción, o profundamento nas orixes e o empoderamento como colectivo son algúns dos eixos que vertebran este proxecto, este segundo proxecto, o centro. No que respecta a nosa materia, supón realmente un desenvolvemento de Imos por Ames, porque o abre, ademais, o camiño cara ao sur, non? Abre-o a lusofonía, non? Como veremos despois. Entre as actividades realizadas incluíronse unhas xornadas homónimas que se celebraron na Casa da Cultura do Milladoiro e que contou coa presenza dos expertos en boa parte citados xa, como Xosé Ramón López Boullón ou Vicente Feijóo Ares, que nos asesorou tamén á hora de elaborar os materiais. Un contexto co topos agochado. O noso alumnado non se percibe realmente, e vese nas aulas no día a día, asentado no territorio que habita. As súas familias, como sabemos, na súa esmagadora maioría, en algunhas aulas o 100%, aterraron no Milladoiro nas últimas 2 ou 3 últimas décadas. Entón, eles e elas son realmente a primeira xeración de cidadáns desa cidade dormitorio nova, recente. E ese cambio percíbese especialmente nun GIF que utilizamos nas aulas que é este, onde fomos superpoñendo fotos aéreas da zona en distintas décadas. Pois non... Vale. Os factores que actúan creo que son por todos coñecidos, pois non vai ben así tampouco, Vista... Onde temos aquí a vista? Onde temos para ver... Estou despistado. Abaixo? Aquí. Bueno. Onde o temos? Sí. Aí, grazas. Ben, pois digo que coñecemos todos e todas o que é o Milladoiro, pero a verdade é que as cifras pois non deixan de sorprender, non? Aquí recompilei unhas pouquiñas no que é a contorna da parroquia de Biduído. A poboación de Milladoiro supón prácticamente o 90%, non? É dicir, que se concentra nese núcleo e o contorno rural está moi pouco habitado e prácticamente non temos alumnado dese contorno. En segundo lugar, nas 2 últimas décadas, no Milladoiro pasouse de pouco máis de 5.000 habitantes a prácticamente 14.000 ou 13.500, non? É dicir, que triplicou case a súa poboación en 20 anos. Ames é o Concello de Galicia, supoño que tamén é por todos coñecido, que ten a poboación máis nova, non? A media de Galicia está no 16% e aquí no 22%, con 4% entre dos menores de 20 anos. Unha cousiña máis, antes de ir ao debate previo necesario, que nós, de algún xeito, tivemos a hora de comezar estes proxectos, é que, claro, esa situación supón que o coñecemento do alumnado do seu contorno, dos espazos, é moi limitado. Hai un desarraigo palpable, non? Por exemplo, Seidón, que é unha rúa do Milladoiro que ademais aparece na placa de unha casa dunha forma bastante visible,
pois non é coñecido prácticamente polo alumnado, non? Ou, xa non digamos, referencias toponímicas como a Galdrachán, que están moi preto do instituto, e que pois, non lles di nada, nin siquiera coñecen, e, por suposto, non recoñecen. Non? Entón, cumpría abrir traxectos para a identificación. Cumpría formarse creativamente desde a contorna, enfocar o camiño como recuperación e como recreación con valor de futuro. Foi o que intentamos facer, ligando o que son os nosos nomes coas formas de comunicación actuais. Crear produtos útiles. Porque, como tamén sabemos, se acaba de dicir, acaba de comentar a compañeira, o mapa sociolingüístico escolar de Ames pois, mostra unha realidade máis que preocupante. Non? Os espazos de socialización, esa mini-urbe recente e a escola, pois teñen efectos devastadores para a lingua galega. Non? E non só pola porcentaxe de galegofalantes, senón tamén pola ausencia de competencias. Entón, os nosos proxectos xurdiron co obxectivo de integración no medio ante este panorama. Ademais, tiñamos algunhas outras circunstancias de bastante peso. Por exemplo, o contacto con informantes por parte do alumnado parecía que era casi imposible, non era factible. As achegas efectuadas na aplicación Galicia Nomeada, que ten no Concello de Ames uns 6.000 topónimos e microtopónimos rexistrados, pois non deixaban moita marxe de traballo. López Boullón acababa de publicar Toponimia de Ames, precisamente, non? E serían, logo, as persoas especialistas os nosos informantes, tiña que ser, non? Como tamén foi no proxecto de primaria. E, ademais diso, como dixen, os niveis implicados, primeiro da ESO, pois, condicionaban abondo o labor. Deste xeito, desbotamos, de inicio, unha serie de posibilidades que, en principio, recollín aí, de traballo. Procuramos configurar, buscar unha saída que fose o máis coherente posible. En canto á investigación gramatical, houbo certos aspectos, a formación das palabras, os elementos da frase, que sí se integraron, pero non podía ser o núcleo do que queríamos facer. Desbotamos tamén un enfoque estritamente académico, non? Como podería representar a clasificación de acordo con diferentes criterios, de acordo coa orixe, etc. Aínda que sí se incorporou o estudo da categorización. Para nós tiña abondo interese a creación de campañas e propostas, esta posibilidade, tanto no que se refire a traballo con supostos, como podría ser un cambio de denominación, como a realización de propostas reais para novas rúas, por exemplo. Isto conectaba directamente con contidos que son máis que interesantes, como a publicidade ou o texto argumentativo, pero eran de difícil abordaxe nestes niveis. O centro de labor foi entón o resto o enriquecemento dun percorrido que ten tanta relevancia como é o Camiño Portugués a Santiago, con apoio das TIC. Queríamos amosalo, etiquetalo, desvelar as razóns dos nomes, animar a percorrelo, guiar o traxecto. Eses ían ser os obxectivos. En canto ao modelo didáctico, moi rapidamente, non é este o tema, pero quería facer unha pequena referencia, seguimos o que se denominan secuencias didácticas. Están incardinadas dentro do traballo por proxectos. O que pasa que aquí o termo proxectos non ten o mesmo significado que cando falamos de proxectos de centro. Son os dous totalmente válidos, por suposto, e lexítimos, pero son distintos. Aquí falamos de aprendizaxe baseada en problemas, retos, falamos de partir das necesidades do alumnado, de guiar plenamente os procesos, de facer producións que teñan despois un sentido nos contextos reais, etc. etc. Entón, nas secuencias, todos os elementos que se traballan
como se intenta representar na diapositiva, están interrelacionados e oriéntanse á realización de actividades posibilitadoras de cara á creación con certas garantías de un produto final. Non chega con propoñer facer algo e que ese resultado sexa máis ou menos válido de acordo coas competencias que xa ten o alumnado. Hai que intentar garantir que teña unha certa validez ou un certo desenvolvemento competencial. Tamén hai, ao mesmo tempo, lóxicamente, é necesario unha chega de ferramentas de andamiaxe, desde modelos, documentos de apoio, etc. Previamente, nós o que facemos é unha enquisa inicial ao alumnado sobre preferencias e propostas para orientar despois o labor que se vai realizar durante todo o curso. E a temática do camiño e dos topónimos é unha das máis escollidas. Está entre as primeiras. O que se recolle aí son os nomes que eu utilizo para os pasos básicos que se recomendan neste tipo de orientacións e modelo didáctico. Con unha de proba, o que facemos é activar e motivar o labor con 4 pasos, con 4 elementos. Primeiro, o achegamento ao tema, normalmente a través do audiovisual ou das emocións. Despois tamén a presentación dun reto próximo que o alumnado que se comprometa a afrontalo. A produción inicial a partir de un suposto para saber de onde partimos e realmente que destrezas hai que desenvolver. E tamén a toma de decisións, fundamentalmente sobre a orientación e a publicación do que se vai facer. En situadas, o que queremos é investigar e darlle valor ao que imos crear. É dicir, profundamos en certos contidos, normalmente transversais, sociolingüísticos, de usos comunicativos, etc., que nos permitan despois coñecer o tema do que vai ser a base da composición. Aquí, lóxicamente, hai que atender as estrategias de comprensión, etc. Ben, xa non me paro nesas cuestións. En collendo nivel, o que facemos é sistematizar as características do xénero textual para poder despois saber ben cales son os modos de composición, é dicir, desenvolves un obradoiro de comunicación realmente, a partir sempre de modelos contados, moi poucos, reais, e en as normas claras, antes de chegar á produción, tratamos aqueles aspectos lingüístico-gramaticais, normalmente, que ou ben son exixidos polo xénero ou os asociamos de acordo coa súa clasificación dentro da tipoloxía textual. Por último, hai un proceso de composición desde a planificación e que outorga especial valor á revisión dos textos ou guións e aplicando estrategias de mellora. Ben, aquí quería destacar distintos elementos no canto de facer unha descripción de todo o que sería o proceso de traballo, pois destaco algunhas cuestións que teñen ligazóns que me van complicar a vida, pero vamos alá. No primeiro caso, no primeiro punto, partimos do que é, en teoría, non sempre así, máis coñecido polo alumnado, que é o nome das rúas nas que viven. Pídese ao alumnado que identifique no rueiro pídese ao alumnado que identifique aqueles nomes que, ao final, era peor. Vamos a ver. Vale, pois aquí. Este é o rueiro do Milladoiro, entón teñen que identificar aqueles nomes que se corresponden coa realidade persistente, non cos lugares que xa estaban nomeados antes da expansión da urbanización. E a verdade é que, en teoría, é unha actividade sinxela,
pero dá abondo xogo. Tamén teño que dicir que o Milladoiro é un núcleo urbano no que se tivo especial coidado para designar as rúas partindo da realidade persistente. Parámonos moito na Rúa Codeseira, por exemplo, en cuxas beiras aínda podemos ver codesos, na Rúa Agro da Bella, na Rúa Besada, etc. En canto a esas posibilidades de recreación, propónse ao alumnado como contraste, como mantemento e reutilización neses núcleos urbanos dos topónimos, e mesmo en designacións non toponímicas, como pode ser a Asociación Cultural Pedrada da Mira, realizamos unha actividade para imaginar, bueno, pois esta non é. Teñoas todas aquí tamén, pero complicaría a cousa ir abrindo unha a unha, claro. Pero, en fin, neste caso sí que vou facer, polo menos, unha actividade para renomear, entón, imaginativamente, aqueles espazos que foron totalmente modificados, en algún caso devastada a natureza, en outros casos moi transformados. E a verdade é que esta rapazada de primeiro da ESO ten xa a capacidade de exercer a crítica ante a desfeita, con esas denominacións. Parécenos, pois, que dá tamén abondo xogo esta actividade. Como a nosa produción final é unha infografía, damos especial valor ao visual e, en relación con iso, a extracción da información esencial. Aquí temos, por exemplo, o uso de unha especie de diagrama para organizar a información, que á dereita está cuberta por unha luna. Tamén, neste aspecto, abordamos o xénero textual infografía, utilizando modelos que teñen como estrutura un percorrido. Dese xeito, xa están preparados para despois dar coa liña esencial de organización da información. Esta sería unha infografía sobre a infografía, que fomos elaborando. Ben, en canto ao léxico, que é unha das eivas que máis claramente se percibe no noso alumnado, o que facemos é traballalo no ámbito da natureza, lóxicamente, mediante aplicacións que lle poidan dar un carácter lúdico. Teño aquí un exemplo deste traballo do léxico con Educandi, que lles permite realizar diferentes actividades dese tipo. Agora ben, o que sería a necesidade competencial máis urxente é a oralidade, claro. Non é só a través do léxico, senón mediante diferentes dinámicas, xogos de pistas, que intentamos que a oralidade teña unha presenza constante. Ten todo o sentido do mundo introducir na secuencia o que son as variedades da lingua, as variedades xeográficas da lingua, e tamén buscamos diferentes exemplos que nos permitan, como temos aquí, percibir os cambios de bloque a bloque, no caso de quintáns, etc. Pecho iso xa, o deixo, e acelero para dicir que a difusión, lóxicamente, é unha orientación que o alumnado debe ter claro ao final, cando elabora a infografía, o seu produto, porque o obxectivo é, lóxicamente, facer atractiva a información que vai
de algún xeito, investigando, non? En canto ás producións, as infografías realízanse individualmente. Aquí temos un exemplo dunha infografía dunha alumna, normalmente en cartolinas, a man, pero tamén ofrecemos a posibilidade de facelas en aplicacións como Vengaxe. Estas infografías recollémolas todas seguindo o traxecto do camiño en Presi. Recollémolas algunhas unha escolma que realizamos de acordo co permiso das familias e do propio alumnado, non? Faltan moitas. E que nos permite seguir o percorrido a través das infografías dos diferentes topónimos que están nas marxes ou propiamente no traxecto polo que discorre o camiño. Ben, non conseguimos, como dixen, chegar á meta da realización dun vídeo que gravase o que é o percorrido, o que sería a saída escolar, na que o alumnado, aproveitando estes coñecementos recollidos nas infografías, pois fixese de guía, fose presentando cada un dos topónimos. Pero, aínda así, buscamos alternativas, porque, como dixen, isto foi algo sobrevido, non? Que se poden ver, por exemplo, neste vídeo, realizado con Tina, unha alumna de Tina Formoso, onde se presenta o nome da rúa desta alumna, non? Se tivésemos audio, pero xa non o vemos, é igual, non temos tempo. Tamén realizamos un vídeo de localización dos topónimos que condensa en 5 minutiños e medio todo o percurso e que foi editado despois polo alumnado poñendo as etiquetas dos topónimos no seu lugar. Se vemos aquí o traxecto acelerado por veces e van aparecendo os distintos topónimos de algún xeito xeolocalizados. Lóxicamente, no que son os proxectos de centro, hai moitas máis producións. Creo que teñen moito interese os metrominutos do Milladoiro, realizados en matemáticas, os calendarios da aula, por suposto, ou as análises comparativas que se elaboraron desde a materia de portugués, que é a Tina, e que consistiron na análise entre a toponimia presente no camiño portugués desde Porto a Valença, fronte ao nomenclator galego, e da toponimia do camiño en Ames e máis do Rueiro do Milladoiro ante o nomenclator luso. Os datos espellan que máis ou arredor do 70% dos nomes son comuns, máis alá do que serían aspectos gráficos e fonéticos. E por último, creo que me axusto máis ou menos, actualmente pretendemos, lóxicamente, poñerlle o ramo ao proxecto, facer realmente ese percorrido, esa grabación, e intentamos tamén conectar coas propostas APS, porque desde a Asociación de Amigos do Camiño Portugués de Ames e Teo seguramente teñan boas propostas de colaboración. Nos xa lle proporíamos de principio un cambio de denominación, Asociación de Amizade, pero bueno. E por último, estamos explorando novas posibilidades de produción intermedia na liña do que son os xogos con diferentes probas en puntos significativos do percurso. E nada máis, desculpade estas interrupcións e a celeridade final. Grazas.
Interesantes as dúas propostas didácticas e fai favor Mari Carmen Liñares veña aquí a ocupar este posto e ide preparando algunha pregunta que teñades algo que preguntar. Gracias. A vos. Gracias. A vos. Bueno, a mí sorprendeume que o compañero sei que pediches permiso para sair. Eu xa non pedín directamente permiso, Nós salimos afora, vamos. Eu acollín a parte do protocolo que poñía que as actividades eran preferibles ao aire libre e nós fomos ao aire libre. Bueno, iso é verdade que tamén o fixemos a finais do segundo trimestre, xa cando a cousa estaba máis calmada, pero salimos e punto. Sí. Sí. Pero aí temos o experto Berta Mirás concretamente ven de Bertomiro, que é un patronímico, un nome. Sí, claro, que aí xa temos o experto, é mellor que o conté. Pero sí, a ver, as dos que me acordo é que, claro, isto foi o ano pasado que me lo sabía de memoria todos, moi bien, moi bien. Pero, sí, a ver, penso que me acordo. Moitos ten raíz hidronímica de auga, por exemplo, vale, o de Ames, o de Sar, Maía tamén, vale, ten... Sí, espera. Ves, Ortoño é como unha variante, realmente sei que o original era Artoño, vale, que sei que ten a mesma raíz, por exemplo, que Artes, vale. Non sei, aí sí que nos pode poñer máis, e Ortoño é o diminutivo. Sí, pero eso, que está como que está, eso... Remite ás fontes. Cambiante, eso remite meio ás fontes. Sí, pero... Lémolo. Que máis técnico que está aí? Pois podemos lelo, sí, directamente, sí. Sí, bueno... Que ademais olvidoseme a poñer as fotos onde as pareces ti cos nenos, vale, dándolle a charla, tamén apareces que el veo ao centro despois, iso foi o colofón final da nosa, do traballo de toponimia que veo Xosé Ramón ao cole, e todo eso, interactuando cos nenos tamén, que se me olvidou poñelo nas fotos, que sí que aparece por aí el tamén, vale. Entón, eso, que sepades que aí Xosé Ramón estuvo aí á altura, bueno, aí, contando con ele. Hoxe aquí non se pode visibilizar tampouco todo, digo que non se pode visibilizar todo o traballo que desenvolver tanto o Água do Miño como no Instituto Milladoiro, que simplemente, bueno, ver ese proceso, pero eu fui un testemunha, non? Convidado ao proxecto. Hai moitísimas cousas que se poden ver, que se poden acceder a elas a través de vídeos, a través de produtos como unha revista, unha publicación que se fixo no Instituto de Milladoiro, onde recollen todas as achegas que se foron facendo no propio traballo, como, por exemplo, que coincidiu a mí no día que me iba a dar a charla aí a
respecto ao árbol de Muiño, tamén fui convidado tamén para despois darlle unha pequena charla sobre información dos topónimos aos rapaces que tiñan moitísimo aprendido sobre o traballo anterior de traballo de campo, que sean moitísimas preguntas moi interesantes, e sobre todo, máis que nos topónimos dos nomes de lugares que recolle o libro, entidades de Concello de Ames, pois sí que centrei máis o tema na micro, do que había alrededor do centro de ensino, o río Sá, e contéis unha particularidade que a maior que claro non coñecían, que xusto detrás da urbanización que está ali, bueno, que as urbanizacións van eliminando os topónimos, xusto detrás da urbanización que hai ali imos xa para Sisalde, toda aquela que forma parte daquele conxunto ali das Cortes, toda a parte da casa vai pegada ao río, e vai sobre o río hai un microtónico que é o Rianxo, non? E a veces pensamos que os nomes de toponimia maior son aquelas que son referentes que non é tipo, ali xusto un Rianxo que está no mellor que é onde dá a volta precisamente ali o río Sá, bueno, ao lado dos nomes. Bueno, as curiosidades dese tipo son un poquinho máis próximos, o que teñen eles, o que teñen eles máis próximo, o que me contaban máis próximo. Despois, con respecto ao Rodríguez Villadoiro, xa foi centrado no caso do camiño portugués, ainda que, bueno, por extensión, saímos do que é o Concello de Ames para situarnos en lugares próximos que son referentes do camiño e referentes de líneas anteriores tamén, é dicir, de épocas anteriores, como era o caso do Caso do Pario, a zona de Aveira, a partir de xa a conexión de os Paralela, os lugares de Paralela, e toda esa cuestión relacionada con o camiño, os lugares que se paraban, esas cuestións que van para eles aos camiños. Sí, o de Ponte, Pontella, o de Porto, todos eses que están relacionados co do camiño, sí. Bueno, a verdade que foi moi interesante. Depois na parte de localización e de estudio tamén falando de Vicente Ciclón. E, bueno, eu encantado de colaborar, porque acababa de, como ben dixo o representante do Villadoiro, acababa de publicar a Suprema Galega da Música, a Galega, pois o libro de
que debía, me preguntó por Ortoño, tamén que se comente aquí, porque ao topónimo Milladoiro pasa o mesmo que lle pasa a Compostela, que ten unha etimoloxía de bota medieval que non é realmente a etimoloxía do topónimo. O Milladoiro está aparentado con mil, con numeral mil, e con millará, que ten que ver con circuitos previos concedidos ao dominio da catedral, que como ven dando lingua, hai outros milladoiros que van facendo diferentes círculos. Total de 5 conservados na actualidade, que eran as terras que marcaban con o circuito do terno concedido como señoría ao catedral. Creo, antes salió o tema de Diego e Santiago, e comentamos que o que se cree das palabras acaba formando parte das palabras, ainda que non se saber. De modo que esa etimoloxía, igual que a etimoloxía de Bota, de Compostela, que eu produciu tamén moita, pues, o Milladoiro creou tamén en castelán topónimos humilladero, acomodándose a etimoloxía de Bota creada para os humilladoiros castelanos. Digo en galego, que ten que ver con humillare e con amillará. Eu non sei se ainda xa te coñece a concentración parcelaria, polo menos na miña vida chamabanlle ou fulanos que traballaban na concentración parcelaria, de la milla da mía. No, y a Millara era la parte de las medidas. Y a Millara, Ortoño é parroquia de Bertamiráns e capital municipal. Esta parroquia perteceu no antigo réxime á xurisdicción de Altamira, pero o Cabido Compostelán tamén tiña moitas propiedades e rendas no seu territorio, administradas a través das cenzas da Condomiña e de Pegariños. Antes do século XV, o topónimo era Artoño. A forma actual, con alteración da vocal inicio, Ortoño, só se consolidou a comenzos do século XVII, como podemos ver na documentación do arquivo da catedral. Non vou ler eso, paso. O topónimo ten paralelo no nome dunha parroquia do concello pontevedrés de Agolada chamado Artoño. Son nomes de orixe prerromana cunha raíz que parece a mesma de topónimos como Artes, Arteixo, etc. Para o Artoño de Agolada, dubídase entre un significado hidronímico, aplicado a algún curso fluvial do lugar, ou un significado orográfico, que designaría un val de fondo plano emparentado co substantivo común Artesa. As mesmas hipóteses son válidas para Ortoño. Rosalía de Castro pasou temporada da súa infancia na casa do seu avó paterno en Ortoño. Na mesma casa tivo lugar en 1923 a fundación do Seminario de Estudios Galegos. Isto é importante. Vale, entón ven iso de Artesa, bueno, Artes pode ser, bueno, aí o experto. Bueno, pues muy bien. Primero, parabéns, porque moi importante. Unos anos que pensar as máis de patrimonio en sí, que falaremos por la tarde, para unha pregunta que me esencial, como habitar o patrimonio. Habitar, que voces entonces algo importantísimo, cobra sentido en tanto que se habita. E a pregunta que quiero facer, porque os dos como si no se pone en relación precisamente los usos con los usos actuales de los relacionados, ¿cómo es posible integrar, cómo se llaman los seres? El próximo mirador de clave, ¿no? Porque todas las cosas nuevas que tienen un sujeto de llamar. Entonces, ¿cómo se podría poner en claro ese habitar los autonomía que defienden, que usan, con esta otra, las diferentes capas de significado de autonomía natural. Lo digo para ellos. Porque cuidarse o patrimonio, estoy hablando de personas muy feministas, de mirar quién cuida el patrimonio, que si los cuidados hacen las especialistas, no se habitan, es
É un gran reto, verdade? Pero nós vémolo como a necesidade de facer percursos no tempo, no espazo, culturais. Claro, sí, sí. Sí. Bueno, dime que hai que... Que hai que dividir.